Moi boas tardes a todos e a todas. Damos comenzo ao pleno da Corporación de data 6 de abril de 2017, sendo as 20 horas do Auditorio Luis Tobío. Temos quórum suficiente. Disculpar a ausencia do voceiro do Partido Popular, de Fernando Guitián, que se incorpora ahora, que por motivos persoais se retrasou. De feito, estábamos esperando a ver si chegaba, pero vamos a dar comenzo. A seguinte orden do día. Punto número 1, aprobación da acta da sesión 2/2017. Intervencións a esta acta? Ningunha. Sometemos a votación a mesma. Votos a prol. Queda aprobada por unanimidade. Apartado 2, punto número 2, aprobación da acta da sesión 3/2017. Intervencións. Señor Araúxo, ten a palabra. Simplemente para anunciar a abstención porque non estábamos nese pleno do meu grupo. Vale, grazas. Ninguna palabra máis. Solicitamos, sometemos a votación entonces este punto. Votos a prol. Abstencións. En contra non hai. Queda aprobada. Pasamos ao punto número 3. Expediente número 290/2016, aprobación da ordenanza municipal reguladora do medio ambiente, limpeza e convivencia. Expediente 140/2016. Ten a palabra o teniente alcalde e concelleiro de Medio Ambiente, Antonio Araúxo, para ler a proposta do Goberno. Señor Araúxo. Grazas. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, teñen a proposta todos vostedes, non vou ler, ni se me ocurre ler toda a ordenanza, por suposto. Vou ler a parte dispositiva da mesma. Como saben vostedes, é unha ordenanza que nos pensamos que é necesaria na medida que hai que tela para aqueles casos cando falla o civismo, non? Ese é o obxecto principal desta ordenanza. A veces ocurren cousas que, precisamente por non ter unha ordenanza deste tipo, pois non se poden corrixir, ben dunha maneira, ben de outra, pero non se poden corrixir. Ben, esta ordenanza ten ese obxectivo fundamental. Como digo, teñen vostedes a ordenanza na man, foi a vontade do Goberno e deste concelleiro que lle fala chegar ao máximo consenso. Eu creo que se conseguiu, en todo caso vostedes dirán. O que se pide é o seguinte: primeiro, aceptar parcialmente as alegacións propostas que afectan os artigos 10, 13, 20, 22, 25, 28, 30, 38, 45, 46, 53, 59, 64, 65 e 67 da ordenanza proposta, quedando a redacción final co texto que se acompaña na documentación anexa. En segundo lugar, aprobar con carácter definitivo, unha vez resoltas as alegacións presentadas, a ordenanza municipal reguladora de medio ambiente, limpeza e convivencia. E, en terceiro lugar, publicar dito acordo definitivo e o texto da ordenanza municipal reguladora de medio ambiente, limpeza e convivencia no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios do Concello e no tabuleiro de anuncios da sede electrónica. Nada máis, gracias. Moitas grazas, concelleiro. Como ven, isto é unha ordenanza de convivencia e de medio ambiente que ven a este pleno con un consenso unánime por parte de todos os grupos políticos, onde hubo unha negociación previa para aceptar todas as alegacións. Por lo tanto, podemos decir que está debidamente consensuado entre todos as forzas políticas e hoxe traémolo aquí con ese motivo porque moi poucas ou ningunha alegación hai que non se tuvera en conta. Intervencións dos voceiros a este respecto. Señora Durán, ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Moi boas tardes a todas e a todos. Bueno, con respecto a esta ordenanza, pois simplemente este grupo desea manifestar pois que creemos que cas alegacións que presentamos no seu momento, pois que sae un texto máis enriquecido e máis adaptado á realidade do noso Concello
e dado que foron estimadas na súa totalidade, o voto deste grupo será prol. Grazas. Grazas. Señor Gómez, ten a palabra vostede. Boas tardes a todos e a todas. Pois nós tamén o noso grupo, despois de, como dixo o alcalde, que está máis que consensuado, alegacións que foron aceptadas nunha totalidade, simplemente manifestar a intención do voto de iniciativa por Gondomar, que en este caso vai ser a prol. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Gómez. Señor Pauliño de Río, a palabra. Grazas, señor alcalde, boas tardes. O Gondomar Concello Aberto votará a prol da ordenanza unha vez que se subsanaron unha serie de eivas que tiña esta ordenanza ao noso entender significativas, dende normativa que xa estaba derrogada cando se trouxo a este pleno, tema dos abonos, tema dos animais, tema dunha coherencia no texto articulado que non o tiña e que agora ten e, polo tanto, nos vamos a votar a prol. Grazas. Grazas. Grazas novamente a todos porque podemos decir que é unha ordenanza de toda a corporación e non é unha ordenanza só do goberno, sino de todos. Grazas. Sí, incorpórase o voceiro do Partido Popular, Fernando Guitián, seu secretario, para que o teña en conta. Doulle a palabra a Araúxo, o concelleiro. Brevísimamente, simplemente para agradecer o voto a favor, obviamente, pero sobre todo para agradecer tamén o traballo feito, non? Porque efectivamente o texto con todos os cambios aínda houbo que corrixilo bastante e efectivamente coincido que queda un texto moito máis con moita máis solvencia, de mellor aplicación incluso tamén, non? Portanto, reitero as gracias, nada máis. Grazas. Ben, sometemos a votación entonces este punto. Votos a prol da ordenanza. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Pasamos ao seguinte, dentro de actividade de control, punto número 4, damos conta das resolucións do mes de marzo do 2017. Punto número 5, damos conta da información a remitir ao Pleno da Corporación de abril por parte do Departamento de Intervención. E punto número 6, damos conta do expediente número 260/2017 referente ao cuarto trimestre. Pasamos ao apartado de rogos, preguntas e as mocións. Na primeira moción, punto número 7, temos unha moción que presenta Manifesto Miñor. Ten a palabra ao respecto para a súa defensa Antonio Araúxo. Rocío Cambra, é a primeira, a concelleira de Benestar e de Sanidade. Boas tardes a todas e a todos. Nada, esta moción é para instar a Xunta de Galicia a recuperar e utilizar o antigo Hospital do Rebullón para servicios sociosanitarios públicos. Como é sabido, o edificio e a contorna do antigo Hospital do Rebullón é un ben público, ubicado no Concello de Mos e xestionado por a Xunta de Galicia. O peche do antigo Hospital do Rebullón, en xaneiro do 2016, cun total de 25.666 metros cadrados de construción e rodeado por 6 hectáreas de terra, supón ter un edificio con moitas posibilidades de uso. O uso actual é de menos de 16.000 metros cuadrados, estando a inmensa maioría desa superficie en anexos ao edificio principal, dependencias da Confederación Galega de Persoas de Discapacitados, COGAMI, e o almacén de historias clínicas. O edificio principal está destinado maiormente a almacenamento de mobiliario e equipamento sanitario en diferentes grados de conservación, e unha mínima parte é a base da ambulancia medicalizada do 061. O deterioro do edificio e da entorna é visible e seguirá en aumento co paso do tempo, se non se toma medidas de recuperación e uso activo deste importante recurso público propiedade da Xunta de Galicia. Existen importantes carencias de servicios públicos sociosanitarios na área intermunicipal de Vigo,
Mentres en Galicia 1.700 persoas agardan por unha praza nunha residencia para maiores, pois ben, coa habilitación deste edificio poderían paliarse esas necesidades e outras moitas, como facer un centro de día, atención á muller, etc. O devandito edificio público está nun contorno natural moi agradable e numerosos espazos verdes. Un lugar tranquilo, con amplo aparcadoiro e de fácil acceso para os veciños e veciñas da comarca. Ademais de ter transporte público con paradas no Alto de Puseiros e demais. Toda esa excelente accesibilidade facilitaría o servicio público que nel se instale. Neste momento está pendente de definir o destino deste edificio. A este respecto, compre decir que o director da área de saúde de Vigo, Félix Rubial, manifestou cando se fixo o traslado do psiquiátrico o seguinte: considero que é a sociedade quen debe decidir cal é o seu destino. Consideramos que agora é o momento de definir o seu destino, o que os veciños e veciñas do noso concello poidan beneficiarse da implantación de servicios de atención pública sociosanitaria no devandito edificio. Calquera demora na recuperación do mesmo dificultará e fará máis cara a súa rehabilitación. Por todo isto, o anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno para a súa aprobación o seguinte acordo. O Pleno da Corporación Municipal de Gondomar insta a Xunta de Galicia para que na maior brevidade posible dé tempo e leve a cabo a recuperación do antigo Hospital do Rebullón e organice no mesmo a implantación dos servicios sociosanitarios públicos que beneficien aos veciños da comarca e de Galicia. Gracias. Grazas, señora Cambra. Intervencións, hai algunha? Ninguna. Sometemos a votación entonces esta moción. Votos a prol da mesma. Queda aprobada por unanimidade esta moción. Pasamos á seguinte moción, tamén de Manifesto Miñor. Defende a mesma concelleira de Benestar Social e Sanidade, Rocío Cambra. Ten vostede a palabra, señora Rocío. Moción que insta ao Parlamento de Galicia a aprobar unha lei integral de identidade de xénero na actual legislatura. Durante os últimos anos aprobáronse diversas leis estatais e autonómicas para promover a completa equiparación legal e social de todas as persoas, independentemente da súa orientación sexual, identidade sexual ou identidade de xénero. Galicia, coa Lei 2/2014 do 14 de abril, por a igualdade de trato e a non discriminación de lesbianas e gays, transexuais, bisexuais e intersexuais en Galicia, foi das primeiras comunidades autónomas en legislar nesta materia. Porén, a dita lei revelouse como insuficiente e descoñecedora de cal é a realidade das persoas trans, da multitude de trabas e problemas e das diversas formas de discriminación das que son vítimas na súa vida cotidiana. A histórica invisibilización e a loita das persoas trans adultas súmaselle nos últimos anos a loita das familias de menores trans. Isto provocou, como non podía ser doutra maneira, que varias comunidades autónomas aprobasen leis que recollen as demandas e necesidade das persoas trans. Por desgraza, e debido á pasividade do Parlamento galego, é hora de legislar nesta materia. Atopámonos que as persoas trans en Galicia seguen a estar discriminadas e co sentimento de que son consideradas cidadáns de segunda categoría, ao non poder gozar dos mesmos dereitos que o resto das persoas. Co fin de acabar con esta situación, varias asociacións galegas que defendemos os dereitos das comunidades trans, activistas e especialistas en dereito, educación e sanidade, veñen a traballar durante meses na elaboración do borrador da que agardamos esa a futura Lei de Identidade de Xénero de Galicia. O venres 3 de febreiro de 2017, as asociacións Amizando, Colectivo Trans Ádulo, Arela, Asociación de Familias de Menores Trans e Ultreia LGTBI, registraron no Parlamento de Galicia dito borrador, cun único obxectivo: instar aos distintos grupos parlamentarios a sentarse, debater e consensuar unha lei que dea unha resposta satisfactoria ás demandas das persoas trans. Xa que logo propón a Corporación Municipal de Gondomar tomar o seguinte acordo: instar o Parlamento de Galicia
a debater e aprobar na actual legislatura a proposta de lei de identidade de xénero entregada o 3 de febreiro no rexistro do Parlamento polas asociacións Amizando, Colectivo Trans, Ádulo, Arelas, Asociación de Familias de Menores, Trans e Ultraía, LGTBI. Gracias. Grazas, señora Cambra. Intervencións? Ningunha. Sometemos a votación entonces esta moción. Votos a prol da mesma. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción. Moción de CABE, presentada por Pauliño de Río. Ten a palabra vostede, señor de Río. Grazas, señor alcalde. Esta é unha moción de apoio e recoñecemento á Asociación Espazo Lectura. Na súa exposición de motivos, di o seguinte: o anuncio de data 27 de abril de 2017 da Asociación Espazo Lectura de suspender todas as súas actividades infantís na Biblioteca Municipal de Gondomar de xeito indefinido como consecuencia da falta de entendemento co Goberno Municipal é unha mostra máis da falla de sensibilidade cara á participación cidadán do Goberno Municipal. A decisión, cualificada como dolorosa pola propia Asociación Espacio Lectura, é unha das novas máis tristes que a vida cultural, educativa e social do noso concello ten soportado nos últimos anos. Despois de 11 anos de traballo desinteresado a prol do fomento da lectura, e despois de lograr ser un referente neste ámbito en todo o país e logo de contribuir ao rescate dun espazo público como era a Biblioteca Municipal de Gondomar, infravalorada e infradotada, e que adquiriu un valor singular non só para que os nenos e nenas que nela aprenderon o valor e o significado dos libros, sino un espazo lúdico onde adquiriron hábitos de convivencia e socialización, e que marcaron un vieiro de lecer e coñecemento para os centos que por ela transitaron facendo da Biblioteca Municipal de Gondomar un punto de encontro e unha peza central da vida cultural e educativa do noso concello. Que agora todo isto desaparece, prodúcenos dor e consternación. Esta era a situación da Biblioteca Municipal de Gondomar en febreiro de 2006, cando empezou a súa andaina Espazo Lectura. Só abría 3 horas polas tardes, carecía prácticamente de usuarios e non se facía rexistro de préstamo. Moito das melloras da biblioteca estiveron ligadas ás actividades realizadas por esta asociación. Dice no punto número 9 do seu comunicado que aquí transcribimos e que convén lembrar para saber de onde partimos e o que podemos perder. A Biblioteca Municipal de Gondomar era un lugar morto, no que non existía conexión a internet, carecía de fondos actualizados, de zonas de uso e, sobre todo, de usuarios e usuarias. O comezo das actividades de Espazo Lectura deu lugar a algúns logros relevantes, aínda que insuficientes, que converteron a biblioteca nun lugar máis vivo. Entre estes, as familias afixéronse a visitar regularmente a Biblioteca Municipal de Gondomar e transmitirlle aos seus fillos e fillas que se trataba dun espazo importante para a súa formación e ocio. As familias afixéronse a levar libros en préstamo. Espazo Lectura tivo que concienciar os responsables políticos e os responsables da biblioteca da necesidade de rexistrar estes préstamos, pois inicialmente facíanse sen ningún tipo de rexistro. O servizo de préstamo comezou a funcionar na Biblioteca Municipal de Gondomar como un servizo á comunidade relacionada coa lectura, a educación, a formación, a documentación, o ocio e o divertimento. Pouco a pouco, Espazo Lectura logrou convencer os responsables políticos de que era posible que unha biblioteca municipal abrírase únicamente 3 horas polas tardes, dado que era a todas luces incompleto. A presión social logrou que a biblioteca se abrise tamén en horario de mañá. Ao longo destes anos, dende o diálogo e unha colaboración imprescindibles que agora non existe, Espazo Lectura foilles transmitindo aos distintos responsables municipais as principais necesidades da biblioteca: conexión a internet, actualización e xestión de fondos, organización de espazos, etc. E asesorou e colaborou na mellora dos servizos facendo listaxes dos fondos que era necesario adquirir
e facendo propostas que favorecían a necesaria convivencia de espazos e usuarios. Isto era o que decía no seu comunicado a Asociación Espacio Lectura. Que a suspensión das actividades infantiles de xeito indefinido se produza por falla de diálogo e colaboración do señor alcalde e da súa equipa de goberno e do seu prepotente xeito de proceder, desgraciadamente a día de hoxe, xa non sorprende a ninguén. As medidas tomadas de xeito unilateral polo señor alcalde e o goberno non se entenden cando se adoptan, cando se adoptan dende unha ignorancia, unha vez máis absoluta do que significa o traballo de Espazo Lectura e dende o ninguneo do cometido e compromiso das voluntarias e voluntarios que fixeron de Gondomar a súa biblioteca un cerne de ilusión na lectura e das actividades ao redor dos libros. Actitude que delata realmente que fai este goberno e en que dirección vai, que non é precisamente o fomento do asociacionismo e a colaboración coas entidades veciñais, sociais, educativas ou culturais, neste caso Espazo Lectura, asociación recoñecida e recoñecida por toda Galiza polo seu traballo. Deberíamos enorgullecernos da súa existencia e non porlle atrancos na realización da súa actividade. O diálogo, a reflexión, a empatía son valores que deberíamos fomentar e practicar, máxime en política, intercambiar opinións, razoar sobre os distintos puntos de vista e intentar chegar a un entendemento, a un acordo xusto e motivado debería ser un principio da acción do goberno. Hai que, en vez desto, de optar por esta vía, recorre con demasiada frecuencia a prepotencia, o despotismo e o desprecio cara ao traballo dos demais. A reacción do señor alcalde ante o cese das actividades son un último reflexo do que entende como acción de goberno. Ante un problema e unha mantendida, responde cun ataque e acusando a Espazo Lectura de mentir. Maior disparate ou dislate imposible. Ante a suspensión das actividades infantís da Biblioteca Municipal de Gondomar, unha perda que non podemos asumir nin como pais ou nais, nin como colectividade, e que ademais non queremos ni debemos consentir, e polo que solicitamos, tras o seu debate, a aprobación polo Pleno do seguinte acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar manifesta a súa solidariedade con Espazo Lectura, recoñecendo expresamente o seu labor, referente polo país adiante do fomento da lectura e da importancia no vínculo de conexión entre os libros, coñecemento e sentimentos e as persoas, empezando dende as idades máis temperás. Segundo, manifestar o noso rexeitamento máis firme e rotundo das medidas unilaterais adoptadas polo señor alcalde e concelleira responsable que desfán unha seira de condicións para desenrolar o traballo de Espazo Lectura cun mínimo de garantías, condicións conseguidas en base ao esforzo, o tempo e o traballo desinteresado. En terceiro lugar, o Pleno da Corporación Municipal insta ao señor alcalde a que abra unha canle de comunicación real e efectiva entre o Goberno Municipal e Espazo Lectura a fin de que, entre outras cuestións, resolver a problemática que impide que se continúen realizando as actividades infantís na Biblioteca Municipal polo menos como ata agora. E cuarto, que calquera modificación que se propoña no futuro nos espazos e nas condicións que afecten o labor de Espazo Lectura sexan cando menos consultadas e consensuadas coa devandita asociación. Grazas. Grazas, señor de Río. Intervencións. Señor Gómez, ten vostede a palabra. Nos simplemente, pouco máis que manifestar a nosa intención de voto, dicir que, bueno, que por suposto, pois, somos conscientes da gran labor que fai esta Asociación Espacio Lectura. Algún compañeira miña máis eu, estuvemos estes días falando con eles e fomos testigos da gran labor que fan, e todos sabemos, non? Pois, por exemplo, fomentar o que é a lectura nos nenos, nos cativos,
fomentar a lectura e a cultura e a iniciación, porque os pequenos, os miúdos, son o futuro dun pobo. E, bueno, que somos conscientes da gran labor que está facendo esta asociación e que, por suposto, que nos vamos a votar a prol desta moción. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ao respecto, nos, como alcalde, por alusións, e a concelleira de Educación, a responsable da área, estamos de acordo, por suposto, da magnífica labor que fai Espacio Lectura, lo que leva feito e do que lle queda por facer, e que é algo que non duvidamos nin un intre, para nada. Aquí falamos de despotismo, de medidas unilaterales, falamos de falta de diálogo, e nós non podemos estar máis en desacordo con todo isto, porque facendo un breve repaso, conforme facía vostede tamén, da súa moción deste tipo de calificativos unilaterales que o papel todo soporta, eu solo teño que decir que o que se fixo aí, para ver se a vostedes dunha vez isto chegamos a un entendemento, o Espacio Lectura sigue colaborando exactamente igual co Concello de Gondomar como colaborou sempre. O Espacio Lectura sigue tendo un inmueble a seu efecto e a disposición en donas igual que sempre. O Espacio Lectura se lle deixou o mesmo espacio da biblioteca con horarios exactamente igual que sempre. Igual que sempre. De feito, hoxe ás 8 da tarde hai unha actividade de Espacio Lectura da biblioteca. Ben é certo que non é infantil, pero está aí. E se sigue colaborando exactamente igual. Ten a mesma reserva de crédito de 5.000 euros ao ano para as actividades do Espacio Lectura, igual que calquer outro goberno, igual que sempre. O único que se fixo aí e levantou polémica, e se me permiten que o diga, é que dada a situación que padecía a Biblioteca Municipal nos últimos tempos, decidimos mellorar o servizo da Biblioteca Municipal. Eu non vou facer crítica a outros gobernos, ni me vou a remontar a historia. Cada quen fixo o que pudo da biblioteca. A biblioteca sempre prestou libros e sempre foi un referente a nivel do Valmiñor, tanto en este goberno como en outros. O que se fixo aí da biblioteca, e xo levo explicado varias veces, está aí para mirar, e eu convido a vostedes a que sexan coñecedores de primeira man e que o fagan. O que se fixo aí foi pintar toda a biblioteca por dentro, pintala. Se adaptaron os muebles que obstaculizaban incluso a visibilidade e a luz da biblioteca en algúns puntos e se puxeron contra a pared de forma que esta quedou máis espaciosa e demais. Se fixo un estudio lumínico da biblioteca municipal por unha empresa, se fixo un estudio, se fixo un proxecto e se cambiaron todas as luces da biblioteca por LED e con un color blanco, frío, adaptado ademais para a lectura según os técnicos, e se fixo dentro da biblioteca, do hall da biblioteca, das escaleiras da biblioteca, se arreglaron os radiadores, se puxeron sinais indicativas, luces de emerxencia, arriba onde estaba o salón de plenos antigo se habilitou unha sala de formación onde están facendo un curso varias personas un curso de 80 horas de portugués, se habilitou unha sala de lectura conxunta e de reunións do hall desa sala de formación, se habilitaron 4 puestos informáticos para que a xente consultara datos, se repuxo a wifi da biblioteca, se modernizou ademais todo o que é o rexistro da biblioteca, se entrou da Rede Galega de Bibliotecas, se cambiou o mobiliario, se cambiou incluso o sistema eléctrico que había de informática para evitar incluso ter cableado que era innecesario, se puxeron luces exteriores abaixo da biblioteca e se fixo toda esa remodelación. E do espacio que utilizaba Espacio Lectura, que como todos coñecen, é unha zona que entrando á biblioteca á dereita que ten un pequeno espacio con tarima, aí, ese era o Espacio Lectura, que usaba solo ese espacio os luns desde as 6 da tarde hasta as 8, cando chegaba Espacio Lectura usaba ese espacio e a xente que estaba ali usando a biblioteca marchaba e subía para outra planta ou abandonaba a biblioteca porque non se podía estudiar. Nos mantuvemos exactamente igual a actividade da biblioteca, exactamente igual aí, co mesmo horario e todo. O único que se fixo foi recuperar 3 mesas pequenas infantís
con 4 sillas pequenas para a lectura de nenos que estaban dunha parte da biblioteca sin utilizar, e o que fixemos foi por esas 3 sillas do espacio ese da tarimba para que os nenos e as nais e os pais que veñan a buscar libros cos pequenos poidan utilizar esas 3 mesas que son adaptadas, ademais, e habilitadas a tal efecto para o estudo infantil e a lectura infantil, e o lunes, cando chegaran ás 6 da tarde, se quitaban esas mesas, se arrombaban esas 3 mesas con esas sillas se fixera falta e a marchar se volvían a repor. Creemos, ademais, que era innecesario e non era xusto ter un espacio, unha tarima, con un espacio baleiro durante toda a semana, martes, miércoles, jueves, viernes e sábado, para que non se usara cando verdadeiramente ese espacio podía estar ocupado por 3 mesas con sillas infantís. E seguindo, actualizando, ademais, habilitando ese sitio para a lectura os luns. Iso foi o único que se fixo. De que non hai comunicación, eu sei que eu levei espacio de lectura, que a anterior presidenta, falábamos, nos intercambiábamos correos e sempre estuvemos aí. E con esta, exactamente igual, e os concelleiros que estuveron tamén. De feito, antes dese escrito que chegou por correo electrónico a 1 da mañán, para sorpresa de todos e dunha maneira unilateral que deciden suspender todas as actividades por unha falta de diálogo co goberno e todo o demais, pois eu enterei máis a 1 e algo da mañán que me chegou por correo. Entonces, bueno, nós respetamos a espacio lectura, respetamos de alguna maneira que decidan suspender as actividades infantís da Biblioteca Municipal sine die, respetámolo. Teñen todo o apoio do Concello, económico, institucional, colaboración, para volver cando queiran a usar o espacio que teñen desde sempre habilitado a tal efecto, con unha serie de melloras, como o acondicionamento da biblioteca. Tamén se lle mandou un correo dicindo, a mí non me gusta decir isto dunha maneira categórica, porque a outra parte non ten a posibilidade de reprocharme ou de defenderse. Entonces parece que queda, como eu digo, pero está aí para contrastar. Se lle dixo ademais que íbamos a quitar certos elementos que tiña espacio de lectura, unha árbore de papel en unha columna e tal, que quedaban ali para volver a polos se creían conveniente, se lle dixo. Agora, nós consideramos que a biblioteca é unha biblioteca municipal. Consideramos que tiña un problema de luz, que non había alumbrado, de calefacción, de pintura, de informática, de red wifi, de recursos humanos, porque por primeira vez a plaza de bibliotecaria sale a concurso público. Sempre estuvo aí da RPT, pero non se fixo nada, e agora sí que vai esa modificación para traer unha persoa que se faga cargo da biblioteca, e non un becario que ven a facerse cargo da biblioteca e que verdadeiramente non pode, nin está de maneira continua. Se vai a sacar a plaza de bibliotecaria, está a oferta de empleo público, xa está negociado eso cos sindicatos da mesa de negociación, e, bueno, creemos que fixemos unha boa labor de adaptar ese servicio, e aí está para ver, está chea a biblioteca, se recuperou ese espacio. A biblioteca é unha biblioteca que está viva, que ten o seu espacio infantil igual que sempre, ca distinción que durante os días da semana que aí non hai ningún tipo de actividade, en esa tarima, que deben ser sobre 30 ou 40 metros cuadrados, non quero equivocarme, o único que se poñen son 3 mesas con sillas, mesas infantís, para uso de nenos e nenas pequenos, para que poidan, ademais, utilizalo, e cando veña espacio de lectura, como todos os luns ás 6 da tarde, ou ben se retiran esas 3 mesas e esas sillas para un lado, ou ben o fan eles, ou ben o fai a persona que este da biblioteca, que tampouco é ese o problema, porque se ten que facer, faio. E a marchar, coloca. E iso é o que creemos nós donde están, bueno, todo o que fixemos mal. Diálogo, todo do mundo, faltaría máis. Recoñecemento a espacio de lectura, todo. O apoio exactamente igual. Non hai nada que haya cambiado respecto a anteriores gobernos cor da hora. Siguen solicitando o espacio, como hoxe, teñen a chave da biblioteca os sábados, a biblioteca por a noite, exactamente igual, señor Pauliño, pero bueno, eu entendo. Por lo tanto, nós non podemos aprobar esta moción, non podemos votar a prol da mesma, non porque non estemos de acordo co que fai espacio de lectura, porque non podemos estar de acordo
cos calificativos que se nos imputan a nós en esta moción como despotismo, despropósito, falta de compromiso, etcétera, etcétera, porque non é certo. Por suposto que estamos aí para dar un servicio público. A biblioteca non ten actividade infantil porque eles o decidiron. Eu, se o lunes deciden volver, encantado. E se temos que xuntarnos as veces que faga falta. Nada máis. Ten vostede pide a palabra, señor Pauliño. Porque creo que non a pide nadie máis. Señor Guitián, perdone. Ten vostede a palabra. Grazas, alcalde. Moi boas tardes a todos e a todas. Ao respecto desto, unha vez que vostede anuncia o seu voto, eu vou empezar anunciando o noso. O noso va a ser a prol desta moción. Eu, o que escoitei que decía o concelleiro, casi divido a moción en dúas partes. Unha é o apoio a espazo lectura e outra, casi un rogo, para que vostede teña diálogo co espazo lectura. Así o entendín eu. Resumindo, unha biblioteca, aparte de todos os logros que puidera ter o seu goberno ou deixara de ter, igual que outros, eu non vou enumerar o que fixéramos nós ou dixéramos de facer, unha biblioteca é un lugar, non só un sitio de libros, ou onde se vai a ler ou a estudiar. Nos países avanzados a biblioteca é algo máis, é un punto de encuentro. É un lugar onde se move a cultura. Espazo de lectura tamén está facendo que eso sexa así, ou tamén o estuvo facendo todo este tempo, todos estes anos. O normal é que o sigan facendo. É dicir, están facendo da biblioteca algo máis. Se vostede vai a certos países, se mira que, efectivamente, nas bibliotecas é un sitio de encuentro. Moita xente estará estudiando, lendo, etc. Pero un punto de encuentro cultural. Iso é moi interesante. Eu, cando estive en presidente do goberno, pois, bueno, tiñamos, creo que, unhas boas relaciones con Espazo Lectura, porque a mí me interesa eso, precisamente. Creo que o goberno lle ten que interesar, as persoas nos ten que interesar. E, por outra banda, ese fomento da lectura é un tema importantísimo. Eu creo que fai unha falta nesta sociedade. Eu teño a sensación que a deriva de pouca cultura e de falla de educación que está collendo esta sociedade é tremenda. Que importante é que a xente lea. Como se aprende a ler? Empezando dende cativo. É a maneira de ler toda a vida. Empezando desde cativo. Que gran labor quen está inculcando a lectura nos nenos ou nas persoas. Nos, pola nosa parte, eu me gustaría lembrar ao que foi concelleiro de Cultura da Biblioteca, que fixo unha labor tremenda nas medidas das posibilidades. Probablemente quixéramos facer todo iso que vostede dixo e seguramente hai moitas cousas máis que facer e as que fixemos e deixar de facer. Moitísimas cousas, pero eu quero lembrarlo porque el, e moitas veces, incluso, cando non había quen atender a biblioteca, el iba ali. Me estou falando de Ignacio Troncoso, que foi anterior concelleiro de Cultura. E en cuanto a espazo de lectura, quero lembrarlle e facerlle un rogo que excede a moción, pero, bueno, é un rogo que, aínda que non toca ahora, toca despois, vai agora. Eles sabe que están usando a que era a Escola Unitaria de Donas, se non me lembro mal, están ali, bueno, facendo as súas actividades de lectura cos nenos e, no seu momento, falarán comigo, eu estaba presidindo este concello e plantexaron facer o que eles lle chamaban, se non me lembro mal, Museo do Conto. Bueno, eles viñeron en unha maneira moi normal, lóxicamente, e falamos como podían colaborar algo máis co Concello. Eles o que realmente buscaban era como podemos facer para financiar isto que queremos. Bueno, nós, en aquel momento, nos ofrecimos, claro, financiar esa obra non é doado, lóxicamente é un importe importante, valga a redundancia, pero nos decidimos colaborar pasgando o proxecto que fixo un arquitecto que vive aquí cerca, para que o tiveran, ainda que o iba a facer igual o proxecto, a idea era que o tiveran canto antes para poder, digamos, movelo, é dicir, buscar a financiación por onde se poidera, a través de subvencións ou do que fora. Creo que ese proxecto está feito, creo que o ten vostede.
E eu lle fago un rogo que realmente o mova, que se interese. É un tema importantísimo. E lle dá cultura a Gondomar. E o rogo realmente importante é o que ten a moción, que fale con eles. Non o deixe así. Non vote en contra desta moción. Aunque vote en contra, interiormente vote a favor. Porque é vostede o presidente. Vostede é o que ten que dar o paso. Rematou. Sí que rematou, sí que rematei. Entre do Pero análisis faga da iso. moción, onde votarmos sermón. Moitas gracias. Grazas. Estou de acordo co que di vostede, por suposto, é que non estamos aquí, estamos falando de cousas distintas, non estamos falando de que nadie non recoñeza a labor de Espacio de Lectura. Estamos falando que Espacio de Lectura decide romper as relacións co Concello de Gondomar e suspender todas as actividades da biblioteca, as actividades infantiles, por algo. E eu entendo que ese algo non sabemos cal é. Simplemente, si é colocar 3 mesas aí, ese é o único problema. Eu non sei se é eso. A eso se lle dixo que non lle fai dano ningún, é colocar esas mesas e quitalas. Eso non sei se é o problema. De todas formas, non eu sobre o diálogo, sobre eso, mire, sabe de sobra e coñece a súa forma de gobernar e a miña. Eu teño outros defectos, pero ese de que non falo ca xente, creo que non se me pode achacar. E o proxecto ese que di vostede do Museo do Conte, mire se sei eu de que me fala, que o pagamos nós con reparo de intervención, por certo. Tamén hai que ver, e iso sabe Pauliño, tamén, que estaba el de concellal de Economía dicendo, claro que o sabemos, e nós non dubidamos nin un solo intre en non apoiar ese proxecto, buscar a financiación suficiente, que eran casi, ou sin casi, 23.000 euros, pagalo e telo aí, por suposto. Pero non estamos falando de eso, non estamos falando de que nadie discuta mínimamente do traballo que fai Espacio Lectura. Estamos falando de outra cousa, estamos falando de que deciden suspender eso, pero que, sinceramente, yo digo, eu non sei cal é o motivo, porque seguimos traballando exactamente igual, colaborando exactamente igual, a biblioteca o único que sufriu foi unha serie de melloras de estéticas, de luz, de calefacción, de espacios. Si sigue mantendo o mismo espacio, si sigue mantendo todo como eles tiñan, é a única diferencia que hai, que é o único que lle podo atopar como discrepancia é utilizar ese espacio durante o resto da semana con que pode ser un espacio como este salón, máis ou menos de plenos, ou algo menos, con 3 sillas, con 3 mesas, con 4 sillas, e iso é o único. Que eu sepa, non hai outro problema, é que non hai outro. E se o hai, que se me diga que o faremos, o corrixiremos, pero se ese é o problema, bueno, é que tampouco tuvemos nada máis. Poden creerme. Eu invito ademais a que vayan a ver a biblioteca como está ahora e como estaba antes. Poden ir. Agora por lo menos hai wifi. Está pintada, está ben distribuída, non hai humedades nas paredes, funcionan os calefactores, as luces alumbran todas, son de LED e blancas. Antes eran amarillas e había 14 fundidas. Bueno, eu non sei. Si eso, desde logo, é todo mal que fixemos, pois, mire, eu xa non sei que é o que temos que facer. Vaya por diante, quedamos máis tranquilo, que se cometemos algún erro, non nos pasa nada se temos que pedir disculpas, pero sinceramente creo que non fixemos nada malo. Todos os problemas foran esos dentro dun goberno. Señor Pauliño, ten vostede a palabra. Perdón, damoslle a Antonio para que peche despois vostede, non lle importa? Ou, bueno, non, pois ten a palabra, digo por si quere despois pechar. Vamos a ver, vamos a empezar por o último. Efectivamente, aí houbo, non é o caso, pero un pouco para deixar claro o tema do Museo do Conto, evidentemente vostedes fixeron no ano, quero recordar, 2014, unha reserva de crédito que ao mellor despois se entrou algún apuro, falaron co responsable, lle quitaron esa reserva de crédito, a usaron para outras necesidades, supoño eu, que urxentes para a administración municipal, e chegado o exercicio seguinte, dado que eso non salta dun exercicio orzamentario para outro, chegou no 2015
e non había esa reserva de crédito e, polo tanto, non había esos 23.000 euros para pagar ese proxecto. Despois xa sabemos todos o que pasou no 2015, que empezan unhas cousas que se chaman eleccións, suba a electorina a todos os políticos e se esqueceu ese tema nun caixón. Eso foi unha das papeletas que tuvo que resolver este goberno, efectivamente, e que non vou entrar en máis cuestións. Cabe daquela estaba no goberno, ocupaba a responsabilidade de Economía, Facenda e Persoal, se reuniu co profesional que tiña esa débeda, o Concello con el, era unha débeda importante para o mesmo, porque evidentemente que a calquera de nós, vostede o pode saber perfectamente, que lle deban 23.000 euros, cada un, aparte, responde doutra serie de profesionais que ten o seu cargo e que había que facer. Ben, ou díxenlle que non había ningún problema, que miraría ese expediente, chameino, díxenlle isto mesmo que lle estou dicindo agora públicamente, porque é o que hai que decir, non hai ningunha historia rara polo medio, que neste momento o orzamento do Concello non permitía pagarlle a esa altura, estamos falando en setembro, así, cando a mí se me pasou este tema para solucionar, que había a posibilidad que era cos remanentes do final do exercicio, cando hai unha serie de remanentes de determinadas partidas, se fan cargo dunha serie de gastos que non están orzamentados, pero que con esos remanentes de tesourería ou remanentes das partidas se puden utilizar. Se lle pagou e punto pelota. Ben, señor Ferreira, das súas palabras realmente indícanos que descoñece o que é a Biblioteca Municipal e que actúa de forma unilateral. Si o problema que ten é que nos retiremos a palabra unilateral para sentarse con espazo de lectura, falar e consensuar e volver a retomar a actividade, este grupo municipal non va a ter ningún problema de retirar ese calificativo que vostede di. Dame a impresión que non é o caso. Porque, mire, vostede di que efectivamente se pintou, se cambiou as luces, chegou incluso a decir que se habilitou no hall T, non sei que diso, supoño que é o que hai antes do Salón do Plenos, que agora é unha sala de formación seica, que hai pois unha sala de lectura ou algo así. É unha sala de xuntas. Unha sala de xuntas. Unha mesa ampla onde pode usar unha sala de calquer xunta. persoa para traballar en Correcto, conxunto. mire, eu hoxe fui á biblioteca municipal. E sabe o que hai ao lado da biblioteca municipal? O icono do que é o seu goberno. Ao lado da biblioteca municipal, nas escaleiras de subida, o que antes era un salón público de plenos e unha sala de lectura onde podía ir calquer cidadán de Gondomar ou que nos visitara, agora hai unha cadea e unha placa que di prohibido o paso ás persoas. Ese é o que hai na biblioteca municipal en este momento. O mellor ese é máis que calquera outra cousa a imaxe que reflexa o seu goberno. Os cidadáns, fora. Despois xa faremos nós, que somos máis listos que calquera. Todo para o pobo, pero sen o pobo. Porque vostede mesmo recoñece que se hai algún problema, que se fale. Bueno, de eso se trata. De eso se trata. De eso se trata. De que fale. Porque teño entendido de que vostede ten un correo cando se empezou a facer, a pintar, etcétera, etcétera, de espazo de lectura para que lle indicara cal eran as reformas que iba vostede a facer en esa biblioteca e siguen esperando unha contestación. En segundo lugar, non é só que haxa unhas actividades infantís os luns. Es que os venres hai un contacontos de nenos de 0 a 3 anos que está afectado por esta decisión que vostedes tomaron. Perdón? Os venres, contacontos, É porque está de afectado. 0 a 3 anos. Deixeme falar, despois fale vostede, fagame a minhas preguntas, pero de momento estou eu no uso da palabra. Grazas, señor alcalde.
Os luns está con Tomar, de 3 a 9 anos, e os sábados está lendo contigo, de 7 a 11 anos. E todos esos espazos están metidos dentro do ámbito do que vostedes fixeron. Porque tanto os contacontos, donde necesitan uns espazos moi determinados e que antes se podían usar por a distribución que había ali, ou cambiar esa distribución no mobiliario da biblioteca, impiden o desenrolo normal. Mire, Espazo Lectura é unha destas asociacións cívicas que orgullecen o Concello de Gondomar. Afortunadamente aquí somos ricos neso. E aquí pasaron 5 alcaldes. De todo pelase e condición. E coa tensión lóxica entre quen goberna e o que unha asociación que está aí e que depende de moitos espazos municipais, ningún deron se deu unha situación de decir ata aquí chegamos. Só con vostede. Só con vostede. Eu, perdona que lle diga, que non o creo a nivel persoal e, dende logo, como grupo político, tampouco o creamos. Si creemos neses cartaces de prohibido o paso ás persoas. O mellor se pasa un porco bravo por as escaleras pode pasar, pero as persoas non. Porque, ademais, é xusto prohibido o paso ás persoas. É curioso. Entón, non estamos falando dunha actividade, estamos falando de 3. Estamos falando dende os rapaces de 0, dende que nacen, que teñen esta edad 3, de 3 a 9 e de 7 a 11. Claro que hoxe hai unha actividade de 7 vidas alrededor de Carlos Casares e que se está utilizando, porque si, como vostede di, non sabe que problema hai e que os espazos de lectura parece ser que tomou esta decisión porque lles falta un fervor ou algo así, porque non hai ningún tipo de problemas, o mellor podía suspender todas as actividades e non as fixo. Non poña da súa boca palabras que eu non E utilicei. non as fixeron. Eu non dixen en ningún momento que lle faltaba un fervor. Non, eso digo Eso eu. di vostede. Non empece a utilizar palabras que eu non usei. Digo que vostede dixo que non sabía por qué. E que era unha decisión unilateral, non? É unha decisión fundamentada, porque cando un leva 11 anos traballando nun espazo e dinamizando algo tan importante como é unha biblioteca municipal, e todo o traballo cultural e educativo que se desenrolou aquí, vostede non pode vir aquí, pintar 4 luces, poñer 4 cadeiras de máis, e destruir un traballo que se leva feito e onde pasaron por aí centos de nenos e nenas de Gondomar. Por lo tanto, pedímoslle que fale con eles. Que fale con eles. Non se lle está dicindo outra cousa. E polo que se ve, vostede non falou con eles. Non falou con eles. Verdade? Non sei que di que non hai wifi. Debe ir pouco por a biblioteca. Porque wifi había na biblioteca, dende hai anos. O que agora va a haber un bibliotecario, verémolo, porque todos os seus historias son faremos, vamos a facer, vamos a mellorar os fondos, vamos a deturpar isto, vamos a conseguir tal, pero os resultados da Biblioteca Municipal de Gondomar son bastante evidentes. Bastante evidentes. E a agrupación que de forma desinteresada está traballando aí para todos nós, vostede ten obriga de escoitalos. Como mínimo, a obriga. E despois, se quere, pode decirle que non está de acordo e que va a facer o que vostede considera oportuno. Pero, como mínimo, debe vostede dialogar e falar con eles. Por lo tanto, enteres un pouquiño máis deste tema que sobarda, evidentemente, a este Concello de Gondomar. Xa non lle vamos a mentar aquí a cantidade de entidades que colaboran e que son socias protectoras deste espacio de lectura, verdade? Ou a cantidade inxente de escritoras e escritores que pasaron por Gondomar, que non pasarían se non está esta asociación.
por certo, xa que estamos de rogos, un dos problemas que houbo, ao mellor foi o cambio de pasar a espazo de lectura de cultura a ensino. Non sei. Agora está en educación. Antes estaba en cultura. Está onde estaba, sí. Ata agora, non. A ver se vou ser o culpable dos atentados da Tocha tamén, Non. Porque Creo neste que non se caso- entera moi ben onde está. Creo que non se entera moi ben onde está. Cecais teña moito traballo. Non é o mesmo. Non está no mesmo sitio. Da mesma maneira, posiblemente, a noites das bibliotecas de Gondomar, con este cambio veremos que pasa. Por lo tanto, pedímoslle, está aí, que recapacite, que chame a espazo lectura e que cando menos o escoite, e que chegue a un acordo para que estas actividades se volvan a desenrolar. Gracias. Gracias, señor de Río. Señor Araúxo, ten vostede a palabra. Pecha, salvo que vostede pida despois outra vez a palabra. Moi ben. Eu vou ser moi breve. Nos manifestamos xa no seu momento públicamente o apoio ao traballo e o labor que ven desenvolvendo o Espazo Lectura dende hai tanto tempo. Eu mesmo son socio do Espazo Lectura desde o primeiro momento da súa fundación e incluso asisto aos actos que organizan cando podo. Non vou entrar na parte expositiva da moción, que teño que recoñecer que está feita cun trazo, ao meu modo de ver, excesivamente gordo, pero tampouco ten maior importancia, porque nas partes expositivas das mocións pois sempre temos a tendencia todos a contar, a exagerar un pouco, digamos. Non hai problema, entendido perfectamente. Eu quedo ca segunda parte da moción, ca parte dispositiva, onde sí se pide recompoñer as pontes con espazo lectura. Nos quedamos con iso. E nesa liña puximos votar a favor da moción, obviamente, porque mantivemos público o apoio a ela no seu momento. Así de sinxelo, e ademais desexamos, e tamén, como dixemos públicamente, nos brindamos a colaborar nesa reconstrucción das pontes, como dixen, non? Non hai ningún problema. Non vou louvar aquí agora o traballo e o labor de Espazo Lectura, que é recoñecido por entidades dentro e fora do país que entenden bastante máis que a min destas cousas, e que eu, como veciño de Gondomar, cando me falan de Espazo Lectura por aí adiante, que me falan, pois recoñezo un certo orgullo, non? Por lo tanto, esa é a nosa postura. Nada máis, grazas. Grazas, señor Araúxo. Alguna intervención máis, señor Pauliño? Ten a palabra. Ben, simplemente para pechar, para pedirlle ao señor alcalde e ao seu grupo municipal que reconsidera a súa postura, independentemente do que vai a facer agora, e toda a Corporación Municipal de Gondomar, agás os 4 membros do Partido Socialista que manifestaron que non van a apoiar esta moción. A nós o que nos interesa é que vostede e o seu goberno falen con Espazo Lectura e resolvan esta situación. Moitas grazas. Sometemos a votación esta moción. Votos a prol da moción. Abstencións. En contra. Non hai. Queda aprobada a mesma. Pasamos á seguinte moción. Moción de Manifesto Miñor da concelleira Rocío Cambra, de Sanidade. Ten a palabra, señora Cambra. Moitas gracias, alcalde. Esta moción é sobre o servicio de pediatría en Gondomar. Exposición de motivos, recorte na sanidade pública son algo máis que consignas de cidadáns indignados, de sanitarios que protestan ás portas dos hospitais, de atrasos nas urxencias ou de copagos nos medicamentos. Son tamén recortes cando non se cubren as baixas do persoal médico ou non sanitario, que como consecuencia inmediata producen o colapso nas demais consultas. Algo semellante ao que está acontecendo na actualidade coa consulta de pediatría do Centro de Saúde de Gondomar.
por mor de non ser cuberta a baixa de pediatría titular do Centro de Saúde Valmiñor da Xunqueira, o Sergas impón a sustitución parcial da mesma a través da titular que exerce en Gondomar a partires dunha hora determinada e no Centro de Saúde da Xunqueira. O resultado deste remendo son 2 servizos mal atendidos. E os nenos e nenas de Gondomar, que neste momento son 1.300, son obrigados a se desplazar a Pansón ou directamente ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Dentro do Grupo Municipal de Manifesto Miñor, entendemos que esta problemática ten a suficiente entidade e gravidade para que, como corporación municipal, non nos resultalle, en consecuencia, intervir no asunto, xa que logo propoño a toma de consideración do seguinte acordo. O Pleno da Corporación Municipal de Gondomar insta a Consellería de Sanidade e ao Servizo Galego de Saúde, o Sergas, a que coa maior urxencia posible proceda ao nomeamento dunha pediatra sustituta no Centro de Saúde Valmiñor da Xunqueira, así como a ter previstos este tipo de contingencias para outras ocasións, por atender que o que está en xogo é a saúde do ben máis preciado dunha sociedade, as nosas nenas e os nosos nenos. Gracias. Grazas, concelleira. Intervencións? Ningunha. Sometemos a votación, entonces. Perdón. Señor Pauliño, ten a palabra. Grazas. Gondomar Concello Aberto, evidentemente, vai votar a prol desta moción, sabendo que esta é unha situación que non se va a resolver, que va a paliar o problema, que non se va a resolver. Nos trouxemos no anterior pleno unha moción, porque, curiosamente, no novo centro de saúde, proxectado aquí, donde a parte que estaba do goberno xa estivo, sigue contemplando un pediatra. Eu non sei se vostedes son coñecedores de cantos nenos e nenas menores de 15 a 0 anos hai en Gondomar. Porque aquí se fala de que están atendidos 1.300 e que a ratio e que sobarda en 100. En Gondomar, según o padrón de Gondomar, hai 2.212 nenos e nenas en Gondomar. Repito, 2.212, o que significa que estamos 1.000 por riba do que hai agora. Na Xunqueira hai 2 pediatras, en Pansón hai un pediatra, en total en Nigrán hai 3 pediatras, en Gondomar hai un, e eso vai seguir así coa construción do novo centro de saúde. Por lo tanto, nós vamos a apoiar esta moción, pero a solución que hai que darlle a este tema é, evidentemente, que se dote o novo centro de saúde con 3 pediatras. Grazas. Grazas. Se non hai máis intervención, sometemos a votación esta moción. Votos a prol da mesma. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal de I por G. Ten a palabra o seu voceiro, Manuel Gómez. Gracias, alcalde. Esta moción solicitando, pois, bueno, está solicitado polos veciños desde fai anos nas parroquias de Gondomar e Chaín, nos barrios de Abelar, Zapa e Loureiro, o saneamento. Pero, bueno, vou a ler a moción. Tal. Con data 28 de 4 de 2013 foi presentada por rexistro unha solicitude dos veciños con residencia habitual nos barrios de Abelar, Zapa e Loureiro, pertencentes, como dicía antes, ás parroquias de Gondomar e Chaín, coa demanda justificada de que por parte deste Concello se lle dotase do servicio de saneamento nos citados barrios. Con data 3 de 12 de 2015, ante a resposta calada por parte da Administración a súa demanda, presentan de novo por rexistro escrito solicitando unha resposta á demedita petición. Cos datos que manexo na actualidade, dita resposta non se deu, o que non ten justificación algunha, xa que
é deber da Administración en contestar en tempo e forma as demandas dos veciños, e máis sendo tan justificadas como da que estamos a falar. Por todo o exposto, polo que levo a este pleno a adoptar o seguimento acordo, que o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar adopte o acordo de iniciación do expediente encaminhado a dotar do servicio de saneamento nos barrios de Avelar, Zapa e Loureiro, pertencentes ás parroquias de Gondomar e Chaín, facultando ao señor alcalde, por si fuera necesario, a facer as xestións pertinentes ante as diversas administracións en procura de financiamento necesario para a súa realidade ou ben facelo con partida municipal existente nos orzamentos. Grazas, señor Gómez. Permítame decirlle que o Partido Socialista vai a votar a prol desta moción, que consideramos que o saneamento é unha necesidade en todo o municipio, non só en Chaín. Xustamente hoxe, a modo de referencia, se reuniu comigo a Asociación de Chaín para pedirme ademais saneamento non só en Zapa, que esa foi outra petición que fixo outro veciño hoxe en outra xuntanza ao largo da mañán, senón tamén para facelo en Pedrouco, Mourisca, Rapadouro. Por tanto, son varios os barrios de Chaín que piden saneamento a parte dos que vostede menciona. Eu quería, iso sí que é relevante para a acción de goberno, que me dixera que dentro do acordo que deste pleno pretende adoptar, un é iniciar o expediente encamiñado a dotar o saneamento a esos barrios, non? Tamén facultar o alcalde, si fora necesario, para facer as xestións pertinente perante as administracións, non? Pero tamén di, ou ben, facelo contra a partida municipal existente dos orzamentos. Entendo que vostede me está dando o voto a prol para levar unha modificación de crédito, se é necesario, para dispor de financiamento propio e con recursos do Concello para dotar de saneamento estes barrios, porque de pouco vale que me faculte para dotar o alcalde de que faga isto con partida propia, se despois ten que vir a pleno, non? Entonces, eu digo, me parece moi ben, pero que quede constancia que si decido ou decide este goberno traer a pleno esta partida necesaria para dotar de saneamento a estes barrios, de entrada contamos co seu apoio da sesión plenaria que sexa necesario. É o que me pide aquí, non? Sí. Vamos a ver. O que me contesta di que o saneamento é unha necesidade. O saneamento é un dereito que teñen todos os veciños. Todos os veciños teñen dereito a ter saneamento. Tamén me dice que hai outros barrios que o solicitaron, por suposto. Eu me estou remitindo a uns barrios que o solicitaron xa no ano 2013 e no 2015 outra vez. Entonces, isto é necesario, aparte é un dereito que teñen todos os veciños, non os deses barrios, de todos os barrios, os barrios e as parroquias ou parte das parroquias que están sin saneamento. En todas as parroquias hai saneamento, en parte, pero hai algúns barrios que non o teñen. O que se refere, se está rizando o rizo, como sempre, señor alcalde. Non, vamos a ver, eu lle propoño que facultalo, que o alcalde está facultado, pero é unha forma máis ou menos de expoñer, a máis só expoñer case sempre ou así as mocións, non? Se vostede ten orzamento en infraestructuras ou en vías e obras nese apartado, eu quero facer, pois, o que o faga con esa partida. Si ten. Ahora, se usted as gastou en outras cousas e ahora nos quere aquí a nos obligar ou xa está dicindo, xa dá por feito de que llevamos a aprobar unha modificación de crédito, iso temos que estudiarlo chegado o momento para que vostede fai a modificación de crédito. Vamos a ver, nas partidas de infraestructuras, vostedes, cando fan os orzamentos, imagino, primeiro terá que facer un orzamento para eso, que non o ten, que leva prorrogado non sei cantos anos. Vostedes teñen vostedes non, o Concello ten unha cantidad, se vostede dentro desa partida ten cartas para facelo ben, e se non, pois, a outras administración, como pode ser a Consellería, como pode ser a Diputación, e todo eso. Iso que lle propoño eu. O mellor, aínda tendo, se o pode conseguir por mediación de outra administración, de maravilla. Sempre lle van quedando cartas para outras cousas. Eu formei parte dun goberno no seu día e se podía conseguir de outras administracións non gastaba dos cartos que tiña aquí. Os daqui dispoñemos deles sempre cando queiramos. Pero dispoña dos que poida dispoñer vostede e o seu goberno. As modificacións de crédito e todo eso, chegado o momento, xa se mirarán. Non ten nada que ver con eso. Nós simplemente pedimos
que a esos barrios e a outros máis, pero estos, como esta solicitud feita xa en dúas ocasións, e hai unha insistencia, e é necesario, noutros sitios tamén, que se faga dunha forma ou outra, pero o outro é outro tema. Nada Ben. máis, en un principio. Iso chamase querer quedar ben, entendo eu. Vostede me faculta para que eu dispoña dunha partida orzamentaria necesaria para levar o saneamento a estes barrios. É o que pide aquí. Faculta ao alcalde para ser o interlocutor ante outras administracións. Iso é unha obviedade. Son facultades que xa veñen implícitas, non as ten que dar usted. Ven ademais a decir de que quero saneamento, pero ademais tamén ven a decir que faculta ao alcalde para que se faga a través dunha partida municipal con orzamentos propios e partida propia. Entonces, eu claro que me interesa, porque mire, lea. Vamos a ver, non estamos solicitando que o faga e que faga vostede unha modificación de decreto. Vamos a ver, vou ler outra vez. Que o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar adote o acordo de iniciación do expediente encaminhado a dotar do servizo de saneamento no barrios de Avelar, Zapa e Loureiro, pertences ás parroquias de Gondomar e Xaín, facultando ao señor alcalde, por si fuera necesario, a facer as xestións pertinentes ante as diversas administracións en procura de financiamento. Si fora necesario, se vostede non ten cartos nesas partidas, faga, traballe e vai á Diputación e ali, ca súa amiga Carmela Silva, sentes ali hasta que lle dé os cartos. Mire. Este que está aquí foi concelleiro de Vías e Obras. Sí. E rillou moitas silla ali na Diputación. Así fixemos 57 camiños. E as cousas fanse así, luchando. Non, agora trae aquí unha modificación de crédito de 20 cousas, o que eu quero, e claro, como me facultan, non rizo o rizo. As cousas se fan traballando e luchando. Siga lendo, señor Gómez. Ou por si fora necesario facer as xestións pertinentes ante as diversas administracións en procura de financiamento necesario para a súa realidade, ou ben facelo contra a partida municipal existente nos orzamentos. Se vostede ten no orzamento seu, se vostede ten na súa partida esos cartos, dispón deles, e se non, traballe. hai que fijarse máis do que vostede supón. ten a presidenta de Diputación do seu partido. Bueno, pois a súa compañera concelleira, que, bueno, ahora xa non é de Vías e Obras, que xa cambiaron. Bueno, é igual, xa non vamos a entrar neso que... Sí, pero bueno, é de infraestructuras. Ali todos os días, este que está aquí, horas e horas. En Diputación. En Diputación, moitas horas. Xo sabemos, Xo saben, moi ben. Antes de ser goberno tamén pasaba moitas. Antes de ser goberno tamén pasou moitas horas. Non, aí está equivocado. De adivino moi mal, señor alcalde, como sempre. Pero bueno, eu recuerdo non se vive. De votar falar por falar, moi ben. Claro. De adivino non se ganaba a vida, nada máis. Veña, non vamos a entrar en nada máis. Moitas gracias, señor Gómez. Bueno, se non hai máis intervencións, veña, pois estamos de acordo, nós particularmente con esta moción, que nos faculta para facer unha cha de cousas. Votos a prol da moción, aprobada por unanimidade. Pasamos á seguinte moción de CABE, moción presentada por o concelleiro Josué Villar. Boa noite a todos e todas. Ben, un ano máis traemos unha moción para conmemorar o 14 de abril. Se ven a moción do ano pasado, o goberno de Manifesto Miñor e Partido Socialista non a cumpriu e, por lo tanto, deixou as víctimas da represión franquista sen homenaxe. Nos seguimos insistindo por compromiso, por dignidade e por respeto a todas esas persoas que traballaron por un mundo mellor moito antes que nos. Paso a ler a exposición de motivos. O 14 de abril de 2017 cumpríanse 86 anos da proclamación da Segunda República, que inaugurou un breve período de progreso, modernización da sociedade, así como un avance de numerosas conquistas políticas, sociais e económicas a prol da maioría social. O ideario e valores que defendía a Segunda República foron plasmados na Constitución de 1931, que recollía os principios políticos de democracia, regionalismo, laicismo, economía social, establecendo unha república de traballadores e traballadoras de toda clase que se organiza nun réxime de liberdade e de xustiza. Entre as medidas levadas a cabo polo goberno republicano atopamos a supeditación da propiedade privada aos intereses da economía estatal, o dereito ao voto da muller, o dereito ao aborto, o recoñecemento do matrimonio civil e o divorcio, e o fomento dun ensino primario laico, gratuito
obrigatorio, entre outras medidas. Este sistema democrático rematou na derrota da Guerra Civil, para dar paso a máis de 40 anos de franquismo, represión e retrocesos. O 14 de abril ten que ser unha data reivindicativa para reclamar o dereito á república e ás repúblicas, como único sistema que pode garantir a igualdade efectiva das persoas ante a lei. Tamén para facer unha homenaxe a todas as persoas vítimas de represión franquista e condenar o golpe de Estado contra a Segunda República. Por iso, o Grupo Municipal de Gondomar Concello Aberto somete a consideración do Pleno a aprobación dos seguintes acordos. Que o 14 de abril o Goberno do Concello de Gondomar colgue unha bandeira republicana no balcón da sede consistorial para facer unha homenaxe a todas as persoas que defenderon a Segunda República, así como o período democrático que se inaugurou. A bandeira será colocada polo alcalde ou tenente alcalde a primeira hora da mañá. Punto 2. O Concello de Gondomar organizará actos conmemorativos e divulgativos do 86 aniversario da proclamación da Segunda República no mesmo día 14 de abril, que serán anunciados na web do Concello, na prensa e nas redes sociais con suficiente antelación. Punto 3. O Concello de Gondomar promoverá no 2017 diferentes actividades encamiñadas á rehabilitación política e cívica de todos aqueles e aquelas que foron vítimas da represión franquista, xa fose durante o alzamento militar ou durante a posguerra. Nada máis, moitas grazas. Grazas. Bueno, o Partido Socialista, inda que todos saben que, ou dicen algúns que é republicano, eu considérome tamén, pero pero ante todo considero-me alcalde deste concello, eu alcalde de todos, e iso se me fai a mí moi grande. Teño bastantes cousas donde ocupar o meu tempo como para empezar a pôr bandeiras do concello ao lado da de España, da Unión Europea ou da de Galiza. Por lo tanto, con nós non conte. Non conte que eu, canto menos, xa non digo autorice ou permita colocar a bandeira do balcón do concello, da casa de todos, senón que ademais non o vou facer eu. Porque, en todo caso, se o fixera, incurriría dun ilícito penal. Lembre que o ano pasado, por orden judicial, algúns alcaldes tuveron que retirar as bandeiras que enarbolaban os concellos. Pero, bueno, eu non veño aquí a discutir sobre si é legal, non é legal, si ao final hai que pola ou non. Mire, tocoume en este caso a min ser alcalde e eu vou a decir unha cousa. Eu non vou a entrar en isto. Nós vamos a votar en contra e vamos a seguir traballando do que verdadeiramente nos preocupa. E desde logo podo decirlle que non son estas liortas nin guerras de bandeiras, nin recoñecementos, nin nada. Eu non vou a permitir, si podo, nin colocar a bandeira da República do balcón do Concello, como tampouco vou a permitir colocar a de España co aguilucho o día 20 de noviembre. Nin unha nin outra. Exactamente igual. Así yo digo. Por lo tanto, as bandeiras que se van a colocar do Concello son as bandeiras que legalmente permite o goberno central, o goberno autonómico, o goberno que se xa colocar. Quero dicirlle con isto, non ten por que coincidir comigo, simplemente que comigo non conte. Eu non me vou a sumar a esta iniciativa de ningún tipo, nin eu, nin os 4 compañeros que representamos ao Partido Socialista. Por lo tanto, vamos a votar en contra esta moción e vostede, pois, se pasa, tendremos que ver o que facemos. Moitas grazas. Intervencións? Señor Guitián. Grazas. Non simplemente para decirlle ao concelleiro que estaríamos de acordo co terceiro punto, pero non co primeiro e co segundo. Como supoño que non vai mover a moción, o noso voto será en contra. Grazas. Señor Gómez. Noso grupo non vai entrar en temas agora a estas alturas nin de símbolos, nin de bandeiras. Respetamos as ideas de cada un e todo, pero nós non entramos neste tipo de cousas, por lo cal o noso grupo Iniciativa por Gondomar vais a estar neste punto. Nada máis, gracias. Señor Araúxo. Gracias, alcalde. Ben, eu ao señor Villar voulle dar os mesmos argumentos que lle dei hai un ano, cunha pequena variante. Falaba vostede que as víctimas do franquismo quedaron o ano pasado sen homenaxe en Gondomar. Eu teño que decir que a vostede, eu levo asistindo durante moitos anos
as homenaxes que se lle fan ás víctimas do franquismo en Gondomar e máis alá de Gondomar, a vostede non o vin nunca. Volta dos 9, paseados e fusilados de Gondomar, sei do que falo, porque me toca moi cerca, ademais, non o vin nunca aí. Creo que ese tipo de cousas, ademais, tal como vostede a trae aquí, pareceme a min que é un pouco frivolizar sobre estas cousas, non? Con estas cousas tan serias, non? Como é a República e, sobre todo, que o que nos defendemos os valores republicáns, non? Que son cousas distintas. Unha cousa é, vostede que de política, supoño que yo enseño, creo que isto o aprenden en primeiro de carreira, non? Unha cousa é o modelo de Estado republicán e outra cousa son os valores republicáns. Hai estados que se din republicáns que dan medo velos. Vamos a deixalo aí. Nos apoiamos as dúas cousas. Imos de apoiar a moción, non se preocupe. Agora, tamén lle digo unha cousa. Como esa pequena variante que vostede este ano tuvo a habilidade de poñerme a min para que coloque a bandeira, e como é unha alusión directa a min, vou a decir unha cousa moi clariña para que lle quede clara e non intente convencerme como fan os testigos de Jehová cando lle aparecen a un pola porta. Mire, eu son nacionalista e esa non é a miña bandeira. De acordo? Esa non é a miña bandeira. Eu non vou colocar ninguna bandeira de España en ningún sitio a gasas que por imperativo legal teño que facer, tiven que facer. Respeto profundamente esa bandeira polo que significa. Pero eu non a vou colocar. E por ese motivo, porque nin é a miña, nin aspiro, eu aspiro a outra cousa. Aspiro a que no balcón do meu concello pendura algún día unha única bandeira que é a miña, que é azul e branca. De acordo? Entón, non vou, por eso, e esta é unha intervención a título persoal, porque vostede me alude a nivel persoalmente ao meu cargo na moción, non? Por lo tanto, nós imos de votar a favor, insisto, para nós o importante de todo isto son os valores republicáns, non? Que ese sí que hai que practicalos todos os días do ano e non só un día ao ano. E aí, pois, aí vai nos topar. E rogo yo a vostede que teña ben participar nas homenaxes aos represaliados republicáns que todos os anos se fan no Valmiñor e noutras localidades próximas e que xa lle digo eu non o vin nunca, mellor estaba e eu non o vin, pode ser. Eu, dende logo, vou a todas e non o vin nin a vostede nin a ninguén do seu grupo, tamén o teño que decir, non? Pero, xa que vostede fala, pois digo yo a vostede. Nada máis, pero imos a votar a favor da moción. Gracias. Grazas, señor Araúxo. Remata, señor Villar. Ben, bueno, vou a comezar polo señor Antonio Araúxo, que non sabía que agora dorme conmigo para saber onde vou. Non sabía que dormía vostede conmigo. Que non sabía que dormía vostede conmigo. Vostede sabe, cando eu vou a unha manifestación, cando, onde... Decir, eu vou todos os anos as manifestacións republicanas. Cando, onde, será decisión miña, primeiramente. Eu a vostede non lle digo a que manifestacións ten que ir. Cando eu me refiro, e non vou ao persoal, vou ao político, que o que aquí hai que ir. Non como vostede que trata de... Non? Mire, eu me refería a unha moción aprobada nese pleno que vostedes apoiaron. Eu non traio esta moción, aquí non puse en Paco Ferreira e Antonio Araúxo por ferir os seus sentimentos. Outra cousa que vostede me diga que non son persoas de fiar e, polo tanto, cambio o nome e poño outro. Pero entendo que tanto o alcalde como o alcalde están legitimados e teñen unha responsabilidade. E por se acaso, mira, o alcalde se despista ese día, non estaría de máis que unha persoa que entendo, que respeta unha bandeira que di que non é a súa, pero que parece señal, pero que di respectala, non? Di respectala. Como demócrata, que vostede di ser, que non é, porque se demostra aquí cos acordos plenarios, múltiples acordos plenarios que vostedes non cumplen. Vostedes están falando por unha moción, porque lle digo que colgue como tenente alcalde do Concello de Gondomar a bandeira republicana. En fin, señor Antonio Araúxo, o dito, non sei a que manifestacións vai ou non vai vostede, eu teño a conciencia moi tranquila coas manifestacións que asisto ano tras ano e sesa republicanos ou non, porque eu considero e non teño por que darlle explicacións a vostede. Eu me refería que neste pleno se aprobou unha moción democráticamente, votada tamén por vostedes, que 2 días máis tarde non a cumpriron.
É iso o único que digo na moción. É o único que dicen na exposición de motivos. Non pretendo ni atacarle a vostede, ni ao señor Ferreira. Igual a vostede se sente atacado por outros motivos. Pero non por un ataque persoal na miña moción. Porque non o hai. Non sei, é a primeira vez que lle veo saltar nun ano de goberno, nun ano e medio. Mira que fixo este señor mil cosas mal neste Concello. E vostede cala, todo, pleno tras pleno. Pleno tras pleno. Eu sí que entendo. Eu sí que entendo. Parece mentira que a única vez que vostede responde a unha moción dun grupo, sexa o grupo municipal de Gondomar Concello Aberto, e sexa nese tono. Porque eu sí me dou conta do que está a facer. E no resto de plenos, pleno tras pleno, e incumplindo os acordos plenarios, vostede está calado. E é copartícipe do que fai este goberno socialista que non é socialista. Nada máis. Moi ben. Quería decir... Sí, pero, desculpa, unha cousa máis, vou acabar. Ao señor Ferreira, perdón, que me centrei en Antonio. O ano pasado se insistí no tema. É certo que houve ordes judiciais para retirar bandeiras. Pero tamén é certo que é legal colocar esa bandeira. Se vostede me... Temos aquí o secretario, vamos preguntar a ver se é legal ou ilegal colocar esa bandeira. Realmente houbera un problema de ilegalidade, nós non temos ningún problema en modificar os termos da moción para que se poda facer a homenaxe ás víctimas do franquismo. Nada máis. Bueno, non lle vou a contestar porque ademais é que nada. Quere vostede contestarlle, señor Araúxo? A ver, é que eu non entendín a parte final do señor Villar, nin tampouco me interesa que vostedes se esforcen en explicarme agora, en este momento. Ya vou explicar outra vez. Non é necesario. Si teño uso a palabra. Unha explicación política que vostede pode entender, estar de acordo ou non, de por que eu, a nivel persoal, como tenente alcalde, e como persoa que ten unha ideoloxía que leva practicando durante moitos anos, diseñe que eu non vou colgar en ningún lado ninguna bandeira española agás aquelas que por imperativo legal teña que facer. Punto. Así de simple. Porque a miña bandeira é outra. De acordo? Vale? Entón, esa é a miña explicación política, que usted pode compartir ou non. Ora, non mesture allos con bugallos, vale? Que non veñen a conto. E xa non vou discutir máis. Do resto, pues, grazas, non vou entrar. Señor Araúxo. Quere a palabra para cerrar, definitiva, señor Villar. Bueno, unha cousa, señor Ferreira, o da bandeira, que decida que vostede non pede tempo en colocar bandeiras, temos perdido tempo en colocar bandeiras, outro tipo de bandeiras reivindicativas, non houve ningún problema. Señor Antonio Araúxo, vostede de ideoloxía xa non lle queda nada. Foi en declive, foi de 100 a 0 en moi poucos anos. Dende que lle conezo, desde 2011, lle puedo asegurar, é a miña opinión de persoa de esquerdas, e agora sí que é persoal, que vostede foi de arriba a baixo en picado, nada máis. Grazas, señor Josué. Cousas da vida. Bueno, pois hai que respetar todas as opinións, non pasa nada. Sometemos entonces a votación esta moción, non hai ningún cambio da mesma, ni se suprime ningún parágrafo ni nada, polo tanto queda tal cual. Sometemos a votación a mesma. Votos a prol da moción. Abstencións. En contra da moción. Vale, non pasa a moción. Seguimos ca seguinte moción de CABE, presentada por o concelleiro Pauliño de Río, quen ten a palabra, señor Pauliño. Grazas, señor alcalde. A moción é solicitando unha manifestación por parte desta corporación municipal para o arreglo do problema que ten o IES Auga da Laxe no tema da cuberta. A exposición de motivos di o seguinte: o centro de estudio secundario que existe no noso concello, un dos dous que hai, é o IES Auga da Laxe, fundado en 1989, un centro onde se cursan estudios secundarios e de bacharelato, ciencias e tecnoloxía e humanidades e ciencias sociais.
cun total máis menos de 230 estudiantes e ao redor de 40 docentes, onde se imparten 2 liñas de educación secundaria con 8 grupos e 3 de bacharelato cun total de 6. É o centro de secundaria de máis antigüedade de Gondomar e supuso, no seu momento, un logro importante para este concello, xa que daquela tiñase que cursar os estudos de bacharelato a Vigo. No primeiro ano de funcionamento constituíse como Instituto de Educación Secundaria Profesional de Gondomar e posteriormente, logo da reforma do ensino secundario por acordo do Consello Escolar do 18 de febreiro de 1999, pasou a denominarse IES Auga da Laxe, nome que se debe ao xacemento rupestre de petroglifos localizados na parroquia de Vincios. Recibe o alumnado do Colexio de Primaria Chano Piñeiro e do IES Terra de Turano de Gondomar no curso 1998-1999, ano no que se elaborou o PEC, de acordo cos plans educativos da Consellería de Educación, implantouse neste centro a LOCSE nos curso primeiro, segundo e terceiro da ESE. No curso 2015-2016 implantáronse os novos currículos da LONCE en primeiro e terceiro da ESE e en primeiro de bachillerato, e no curso 2016-2017 estánse poñendo en marcha os de segundo e cuarto da ESO e segundo de bachillerato. Teríamos tamén que decir que este centro, ao non ter ciclos, perdeu os CPPI, que eran unha ferramenta fundamental para moitos alumnos e alumnas de Gondomar, que era un tema que tal vez deberíamos de retomar no seu momento. Ben, como un dos centros de ensino secundario do Concello, pretende converterse, co apoio da Corporación Municipal, nun centro dinamizador tamén da cultura en Gondomar. Realízanse actividades complementarias, aquelas que se fan durante o horario escolar, e extraescolares, evidentemente, aquelas que se fan fora dese horario. Estas actividades son un complemento á educación formal que o alumno ou alumna recibe no centro educativo. Con esta finalidade, as actividades complementarias e extraescolares contribuyen tanto a complementar a formación académica do alumnado como para a adquisición de valores e actitudes como a tolerancia e o respeto que son necesarias para a boa convivencia. O centro fomenta as actividades extraescolares e complementarias que se realizan dende hai anos, tales como proxectos europeos e intercambios culturais con centros da Unión Europea, xornadas de senderismo, actividades de teatro, grupos de música, actividades deportivas, xadrez, visitas a museos e empresas, e promove todas aquelas actividades interdisciplinares que contribuyen a un bo desenvolvemento social do alumnado. Ademais, colabora co Concello de Gondomar porque varias das instalacións deste centro educativo sirven para as escolas deportivas municipais. Ademais, realiza unha importante actividade de intercambio con diferentes centros da Unión Europea, xa o dixemos, entre eles o Instituto Nagol de Alemanha para os alumnos e alumnos de primeiro de bacharelato e o Wide Gymnasium de Aarhus de Dinamarca para o segundo de bacharelato, así como diversos intercambios con Francia e Alemanha para o estudiantado da ESO. Os proxectos e intercambios internacionais constituyen unha poderosa ferramenta para mellorar o centro, potenciando a aprendizaxe das linguas estranxeiras e mellorando a calidade da formación do profesorado. Dende hai anos, este centro está a soportar unha deficiencia na cuberta, é dicir, no tellado, que está a ocasionar innumerables problemas nas actividades educativas do Instituto. Dende hai aproximadamente 3 ou 4 anos, procedeuse por parte da Consellería competente a intentar solucionar este problema procedente a botarlle unha capa de pintura impermeabilizante á cuberta. Esta actuación non serviu para solucionar a deficiencia. As pingueiras no centro son algo habituais en canto se pon a chover e afectan, entre outras, a dependencias a aulas Seralún, as corredores do segundo andor, a aula de informática e mesmo na entrada, onde no patio cuberto hai que desplazar unha mesa que usan os estudiantes para non mollarse. Mesmo poden ocasionar un problema de seguridade no centro, xa que algunha destas pingueiras cae polo teito en riba dun proxector, en concreto da aula Xeralún, quero recordar, e como toca a instalación eléctrica, pode ser en un momento dado perigoso. Dende o Instituto enviáronse de xeito repetitivo escritos denunciando esta eiva e solicitando unha solución definitiva. A unidade técnica da Consellería está evidentemente ao tanto, o xefe territorial da mesma está ao tanto do problema,
pero a Consellería de Educación, a día de hoxe, e a pesar dos 9 escritos que dende os distintos estamentos do centro escolar se lle remitían á Consellería, creo que son 9 en total, non contestaron a ningún deles. O Consello Escolar do Centro, evidentemente, ten tratado este tema, mesmo expresando a súa preocupación ante o retraso e o problema que supón para este centro. E iso, incluso, nun inverno como este, onde, evidentemente, tampouco é que chovera moito. Menos mal que non tivemos un inverno máis riguroso nese aspecto. Por lo tanto, resulta evidente que a Consellería debe resolver este problema coa seriedade e a premura que non demostrou ata agora e que impide un desenrolo normal e adecuado nas actividades do centro. Por todo isto, Gondomar Concello Aberto solicita, tras o seu debate, se procede, a aprobación polo Pleno Municipal do seguinte acordo. En primeiro lugar, o Pleno da Corporación Municipal de Gondomar exixe a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria que priorice dentro das súas actuacións unha solución ás deficiencias da cuberta do IES Auga da Laxe de Gondomar, ben a través do cambio da mesma ou calquera outra solución que evidentemente os técnicos da Consellería estimen pertinentes. E, en segundo lugar, que estas obras se realicen antes do comezo do curso escolar 2017-2018 para que todos os que realizan ali actividades, os profesores, os alumnos e as familias que van ali, incluso os que utilizan ese centro para outras actividades, pois se poda desenrolar en un ambiente normalizado. Grazas. Grazas, señor Pauliño. Alguén pida a palabra? Ninguén. Nada nos parece correcto. Mañán mesmo saldrá este acordo para a Consellería, secretario, si procede ao resultado da votación. Votos a prol. Queda aprobada por unanimidade. Ben, estamos ca última, ca derradeira das mocións que presenta CABE, tamén o señor Pauliño, a quen lle damos a palabra. Grazas, alcalde. Espero que seña a derradeira diso, espero que seña deste pleno. Claro. Pode ser a última, a derradeira deste pleno, porque, tal como dixo, Quítelle vostedes a gana de falar galego a calquera. tal como dixo, ten o seu aquel, ten o seu aquel. Así nos vai, carallo. Ben, esta moción é unha moción para que se limpe e se asegure, na medida das posibilidades orzamentarias deste goberno municipal, un dos camiños públicos que quedan todavía de terra, porque en Gondomar quedan todavía camiños públicos de terra nas parroquias. É un camiño da parroquia de Vincios, no barrio da Rocha, figura no camiño, no inventario municipal, como camiño número 246. A exposición de motivos di o seguinte: a Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, no seu título segundo, capítulo terceiro, competencias, establece no seu artigo 25.2 que o Concello exercerá en todo caso como competencias propias nos termos da legislación do Estado e das comunidades autónomas nas seguintes competencias, no parágrafo D, infraestructura viaria e outros equipamentos da súa titularidade. No seu artigo 26.1 di: os concellos deberán prestar, en todo caso, os servizos seguintes: a. En todos os concellos, alumeado público, cementerios, recollida de residuos, limpeza viaria, abastecimento domiciliario de auga potable, sumadeiros, acceso aos núcleos de poboación e pavimentación das vías públicas. Tendo conta estas competencias municipais, no Bairro da Rocha consta no inventario de bens municipais, dentro do epígrafo primeiro, bens inmobles e no grupo C, vías públicas, o denominado camiño número 246, que parte da estrada do Salgueiro, cunha longitude de 137 metros e cun ancho medio de 3,40, cun firma de terra e con cunetas sin perfilar. Este camiño está sin empar nas súas beiras, particularmente na esquerda, onde as silvas e os matos comen algúns tramos casi 2 metros do camiño. Ademais,
Na súa banda dereita, a existencia dun noiro está orixinando que a terra se desprenda cara abaixo, o que pode orixinar un problema de seguridade se un vehículo se abeira demais ou cedo firme de terra por mer da choiva. A construción dun muro sería a solución máis a caída, pero a limpeza da broza da marxen esquerda permitiría non ter que abeirarse tanto cara á dereita e diminuir o risco ou paliar os seus efectos. Por as razóns anteriormente expostas e polo que solicitamos, tras o seu debate, se procede a aprobación do seguinte acordo, que se proceda, por parte do Goberno Municipal, a limpar o camiño número 246 no barrio da Rocha en Vincios e se estudie por parte dos técnicos municipais o problema da falla de seguridade no tramo da marxa dereita, emitíndose un informe para darlle unha solución. Grazas. Moitas grazas, señor Pauliño. Nada, por a nosa parte como goberno, obviamente mañán faremos o concelleiro xa de Vías e Obras tomaría nota, miraremos este camiño para limpialo e arranxalo e pediremoslle ao arquitecto que emita un informe sobre a seguridade da contención das terras, etc. Nos parece obviamente ben, como non pode ser outro xeito. Por a nosa parte, vamos a votar a por. Algúnha intervención máis? Nada, pois veña, sometemos a votación entonces esta moción. Votos a prol. Queda aprobada a mesma por unanimidade. Pasamos a... Vamos a ver... Xa non digo derradeiro, non vaya a ser. Pasamos ao último punto, que é rogos e preguntas. Empezamos por os rogos. Algún rogo? Señor Guitián. Eu era para lembrarlle que aprobamos hoxe, eu cheguei un pouquinho máis tarde, a acta da sesión anterior. Nesa acta figura que lle solicitara porque me respondera por escrito a 3 cuestións. Pensei que iba a estar hoxe aquí, porque era para este pleno. Ese é un rogo que me fai. O rogo non, vai estar aquí, vai vir no próximo pleno. No, voulle facer chegar... O que pasa é que os informes que pedín ao respecto para contestarlle que era, lembro dous así, era o cementerio de Vincios, o cementerio de San Cibrán, o tema de Espina del Fin, do tema de agua, están os técnicos facendo un estudo da prórroga dos 5 anos da compensación, etc. Estou pendiente de que a intervención mo pase. Do tema do cementerio tamén están os técnicos vendo o que é o reglamento e como vai a salir eso a concurso, a concesión, etc. Quería darllo xa de maneira que estuvera o procedimento impoluto, co cual leva tempo porque non está así aí moi claro. Bueno, fareillo chegar nada máis o teña, antes falaba antes ainda co secretario e ca interventora sobre ese asunto. Eu pensei telo para hoxe, pero non. Bueno, como sabe, un tema técnico non obedece tanto a unha xestión política, non? De decir que é o que vamos a facer, sino un tema xurídico, de procedimento, de legalidade. Entonces, en ese sentido están os técnicos do Concello traballando de como artellar isto da mellor vía de legalidade canto antes. Pero así que o teña e o traslado. De feito, eu iba a decir outro día da comisión e depois ao final se me pasou. Prefiero eso a darlle unha contestación banal que ao final sabe que non lle vai a valer, pero se trata de darlle os datos como teño que darllos. En ese sentido lle pido disculpas para que intentarei para a semana a ver se xa os teñen e os traslado. Vale, pois moitas gracias. Bueno, espero ese escrito, espero que sea canto antes. Quería facerlle un rogo, entonces saliu outro día na prensa que aí pola zona de Mañufe un coche caiu por o Noiro. Hai unha zona que é unha zona estreita e que, bueno, o Noiro ten unha certa altura e volcou. Entón, o rogo sería non para esa zona en concreto, sino para toda Gondomar, que seguramente hai máis zonas onde hai un certo risco de que os coches caian, bueno, que non sei se o concelleiro responsable de Vías e Obras pode darlle unha volta e mirar esas zonas, ou non sei se teñen algunha reclamación por parte de persoa, de algún veciño,
pero bueno, que miren en esas zonas que se considere pois que poñan as proteccións pertinentes. Grazas. Totalmente de acordo con usted. Sabe que esa vía é un tramo de Diputación. De feito, sí que é certo que xa nos chegou esa petición. Xa fixemos as xestións pertinentes para que a ver se a Diputación pon as bandas, non só aí, sino hai outros tramos que tamén queremos, como vostede sabe, que tamén o fixo do seu goberno, incluso que eran carreteras municipales, en algúns casos se fixe como do Guadarrama e cousas así. Hai unha zona tamén do río en Vilaza, Barreiro, está esta de Nande, sí que hai algúns puntos que están detectados que son perigosos, pero sí que é complexo tamén a hora de polos. Sabe que hai que ter unha máquina e tal, a ver se a Diputación en esta, dende logo, debería facelo porque é da súa titularidade. Das outras, xa depende un pouco da negociación, pero sí témolo en conta, e son coñecedor ademais dese accidente. Señora Durán. Perdón. Sí, grazas. Simplemente reitero a pregunta que, bueno, fixen no anterior pleno, pero que ia dirixida ao concelleiro de Urbanismo, a señora Araujo, e que tampouco, como non nos deron resposta das preguntas, pois, bueno, volvo a reiterar a miña solicitude de que me pasen desglosadas pois as licencias que deu este goberno dende suño do 2015 ata a data de hoxe. Grazas. Grazas, señora Durán. Señor Salgueiro. Boas noites a todos e a todas. Eu son os Rogos. Sobre asfalto, na carretera de Borreiros, Cruceiro, hai unha zona aí que está bastante afundido o saneamento, está bastante estropeado, a altura de Taller Espino, si vale a información. Vale, está bastante fastidiado, habría que arreglalo. En Couso, en Bastida, hai unha zona aí de monte tamén que é bastante erosionada ca agua, está bastante mal. Despois, sobre, xa fixera esta pregunta nun pleno anterior, a árbore caída sobre o Miñor, está sen retirar aínda. Vale. E hai outro problema na subida a Chaín, pensábamos que o tema das aceras que se iba a arreglar, pero bueno, como se retrasou as aceras, aí na entrada de Zapa hai iso se viene a outro pleno anterior. Na entrada de Zapa hai un pino que ten unha pola enganchada e está bastante peligrosa. Era por si podían, sabemos que é de Diputación a carretera, pero bueno, iso ca grúa do electricista ou de vías e obras se podría sacar sin problema ningún. E despois o último, na carretera de Baralla, en Morgadáns, quedamos de que se iban a colocar, bueno, falamos outro día de que me comentaron que se iban a colocar unhas señales por un problema que había ali con un muro que se fixo novo, creo que ainda non están colocadas. Cando poidan, gracias. Vale, gracias, señor Salgueiro. A da Árbore do Río solicitamos permiso a Aguas de Galicia, dese de algún outro para quitar. O certo que antes había unha boa sintonía co jefe provincial, se lle chamaba, máis ou menos arranxábamos. Agora, como deixou puesto se foi a Diputación, pois está aí, pero sí que pedimoslle por escrito para poder facer esas actuacións, non só en ese, sino en algún outro que hai. Estamos a espera, a ver. Un informe mandando un escrito de que por peligro que se vai a retirar, se pode retirar tranquilamente do Concello, Vale. A entrada de Zapa, o concelleiro que tome nota. O de Baralla sei que estuvo ali a concelleira cos técnicos do Concello para mirar que tipo de señalización iban a por. Non está aínda posta, polo que vexo, pero quedaron de colocala, vamos, xa. Mais rogos e preguntas, señor Gómez. Nada, eu vou a ser breve tamén. Vamos a ver, nada. Sobre a carretera de Chaín, as aceras, bueno, está sin terminar esa obra, bueno, quedan aquí, había expropiación, saber como está, en que situación está ese tema, o remate das obras ou cando se van a rematar, bueno, como están as aceras e a carretera de Chaín. Outra pregunta que teño é, porque teño unha dúbida, a carretera de Carrasqueo de Abaixo, en Vilaza, non? Aí, bueno, fixeron a urbanización, fixeron a cesión de terrenos, aí creo que había un proxecto, un orzamento ou algo así para
para arreglala. Tampouco estou seguro, quería saber como está ese tema, se o teñen en marcha e se se vai a facer e cando se vai a facer. E outra, máis ou menos, bueno, levo preguntado en varios plenos sobre o cruceiro de Mañufe, faltaba o informe de patrimonio que creo que xa chegou, saber se chegou e máis ou menos se sabe cando van a ter. E outra é, levamos falado moitas veces xa neste aquí no pleno sobre o camiño este de Chaín, o do Laranxo, por encima da Hormigonera, non? E se solucionou dunha forma provisional, non? Co famoso semáforo e tal, saber se seguiron traballando nese tema, se se vai facer unha obra como requiere, non? O camiño, non? Bueno, habría que facer un muro desde abaixo, somos conscientes de que ten un coste super elevado, pero se siguieron traballando nese tema e en que situación o teñen. De momento, en un principio, nada máis. Moitas gracias. Grazas. Carretera de Chaín. Sale todos os plenos con razón, teñen toda a razón do mundo. Saben que é unha carretera de titularidade da Diputación, unha obra que teñen que facer eles. Pode creerme que estou cansado de falar coa presidenta e co diputado que leva eso. Están facendo o proxecto de asfaltado, que non o había un acordo de asfaltado de palabra. Están facendo o proxecto tamén do aparcamiento de Peitieiros, que tamén había un acordo do anterior goberno de palabra, pero non había nada reservado nin tal. Están con esa xestión. Cada vez que pregunto sempre me dicen que sí, que están co proxecto, que van e tal. Eu é unha cousa que teño unha reunión para despois de Semana Santa ca presidenta da Diputación por outras cuestións, entre elas isto. Se lles vale, non quero cair da demagoxia, xa lle dixen que se en breve non me dan respostas claras da obra do que vai a pasar, que, bueno, que empezaremos a mobilizarnos ou a facer o que teñamos que facer. Eu son o primeiro interesado en que esa obra se manteña e que se faga a carretera desde Gondomar a Morgadáns e a Beirarrúa. E, ademais, outra actuación que se lle pediu diante do colexio preescolar do colexio para por unha rexilla e canalizar así onde están os contenedores todas esas aguas que baixan para que non entres para o cementerio e todo o demais. Bueno, veremos, eu espero que rápido, pero entendo que sempre eu, vamos, ojalá poder contestarlle eso xa está, pero é unha cousa que se nos escapa tamén á xestión municipal, non é unha cousa nosa, pero bueno, hai que estar aí, créame que estamos. Carrasquedo, Villaza, está esa obra, como ya había dito, de todas formas, todas estas obras do POS e todo, sabe que teñen acceso a ela, piden o expediente sin problemas, e esta obra está prácticamente, pues, a concelleira leva máis eso, eu creo que está, firmamos o seu contrato, me di, polo tanto, non sei canto pode empezar, tardar en 3 semanas, dependendo da aprobación do plan, dice. O sea, que onde vai? Desde a carretera de Vincios ata, pasando os chalés que vostede di, cara á igrexa. Unha serie de melloras, podemos chegar aí. Vale? 3 semanas. Próximo pleno debería estar. Cruceiro de Mañufe, como ben sabe, outro día estábamos da comisión, cando me trouxeron o informe de patrimonio, que chegou en ese momento, que mo deu ademais o concelleiro de patrimonio. Por lo tanto, xa se puxo en contacto a concelleira ca empresa, co canteiro, xa o está construindo, xa está traballando en el, o que tarden en... Bueno, temos esta semana por medio, que non é moi boa, eu espero que tamén en 3 semanas, que o camiño Laranxo pois non ten unha fácil solución. Me temo que vamos a ter que acabar do xulgado, levando ao xulgado propietario para que ou ben o ten que facer o Concello por orden xudicial e nos ten que deixar acceder á finca e facer o muro, ou ben o ten que facer el, pero non está adoptaronse unha serie de medidas de seguridade, de tráfico e demais, pero eso non, eu sinto moito, non tiña gana de xudicializar os temas do Concello, nin contra ningún veciño, ningún empresario, pero dadas as circunstancias non nos vai a quedar outra que acabar do xulgado por este tema. Ademais, me temo que moi pronto, falta que mo haya dito usted xa,
vostede para que non teño gano que me volvan a preguntar por ese tema. Por lo tanto, habrá que despachalo para o xulgado e que resolva o xuiz. Se o temos que facer nós, o faremos. Se o ten que facer el, que o faga. Pero, desde logo, así non pode tampouco continuar. Máis intervención, máis palabras, rogos. Nada, señor Pauliño. Grazas, señor alcalde. En principio, gustaríame empezar por os rogos, por exemplo. Gustaríame, en primeiro lugar, que unha vez rematada a sesión plenaria se lle dera a palabra a algún representante da Coordinadora de Entidades Veciñais de Gondomar para que poda expresar aquí a súa opinión a respecto da regulamento de participación cidadá, dado que estiveron aí na entrada do salón de plenos, pois estaría ben que nos escoitáramos o que tiñan que decir. En segundo lugar, gustaríame como rogo que acudiran aos consellos escolares que se celebran neste concello. Por exemplo, o IES Auga da Laxe, que levan 10 consellos escolares, ningún membro do seu goberno asistiu nunca a eles. E agora gustaríame tamén que rectificaran, se é posible, unha resolución da alcaldía, que é a resolución da alcaldía 479/2017, que é unha corrección de erros. Bueno, pois esta corrección de erros comete outro erro e, por lo tanto, debería de corregirse unha cantidad aquí que figura de 82.507,56 e debería de poñer 140.800,19. Gustaríame agora xa preguntarlle que pasa coas mocións que temos presentado onde no acordo resolutivo aparecía que debería de dar vostede conta das distintas fases da execución dese acordo. Por exemplo, sabemos algo do semáforo de Vincios, do semáforo da recta que está abaixo ao lado da ferretería de Vincios, depende da Xunta. Aquí, cando se falou desta moción, é un punto bastante complicado de circulación, hai moitísimos vehículos, non sabemos nada dese semáforo, paso de peóns, sabemos que a chepa xa non pode ir polo número de vehículos que circulan por esa estrada. Si recibimos algunha contestación por parte da Consellería. Gostaríanos saber por que, ou se está incluído, un arreglo en Peitieiros, nos Amados, un camiño que na marxe esquerda faltaba un trazo de canalización das augas, porque non se levou a cabo, se aprobou en xaneiro, se o teñen previsto ou non, e logo tamén nos gustaría na parroquia de Vilaza se aprobou que un veciño ten un problema bastante considerable nas augas pluviais que van da estrada, que van á súa finca, se lle mandou un acordo plenario en conforme deberían de solucionar ese problema, porque aparte repercute patrimonialmente non só nese veciño, sino no camiño hacia baixo público que hai. Gustaríanos saber se hai algunha solución, ou cando menos que contestou a administración correspondente. Gustaríanos saber cando remata o prazo de presentación de plans e obras o Plan de Obras e Servicios 2017 da Diputación de Pontevedra. Tamén gustaríanos saber se é un proxecto estratégico do seu goberno a plantación de 3 oliveiras que lle costou o erario público 24.414 euros, unhas oliveiras centenarias que están aí as pobriñas a penar nos rotondas en Gondomar como se non houbera máis cartos en onde gastar os cartos ou máis sitios onde poñelas. Gustaríanos saber tamén canto costaron as obras do rexistro municipal, a empresa adxudicataria e cal foi o método de adxudicación a devandita empresa.
Gustaríanos tamén saber si se realizou algún proxecto para reformar a praza que hai enfrente ao Concello, onde se lle cambiou o firme, se lle puseron unhas pedras ás palmeiras, se quitou unha sebe de aligustre con bastante, tiña bastante tempo, e se se fixo baixo algún tipo de supervisión ou algo así, ou se hai un proxecto de reforma desa praza. Tamén gustaríanos saber quen escolleu, permítame a licencia, o cubichete da parada de taxis. Gustaríanos tamén saber si o goberno contempla o saneamento da torre en Morgadáns no plan de vías e obras do Concello de Gondomar por 2017, que había bastantes cartos. Aí queríamos saber si neste saneamento da torre está incluído aí. Falouse hai pouco aquí dos poucos cartos que hai e da necesidade que teñen todos os veciños e veciñas de Gondomar e o dereito que teñen todos a ter saneamento. Gustaríanos tamén saber cal era o importe do proxecto mellora en pavimentación do camiño de Cernada en Vincios, cal era o importe da obra e si se executou ou non se executou. Gustaríanos tamén saber cales son os proxectos consensuados cos distintos centros de primaria e infantil sobre unha moción que se aprobou por unanimidade deste pleno de destinar alo menos 75.000 euros ao marxen do orzamentado no orzamento corrente para o mantemento e conservación e que debía estar consensuado e que debía ser con cargo o Plan Concellos 2017 coa Diputación, si están consensuados cos distintos centros educativos e cales son, si nos pode dar unha relación desas obras que se van a cometer. E xa sei que non nos lle gusta ternos canto menos andemos polo Concello millor, pero esta reforma que está facendo ahora da planta abaixo, antes ali había uns buzóns para as formacións políticas que desapareceron e que estaban para que os veciños atenderan, nos dixeran, normalmente, pois evidentemente nos mandaban cartas de amor e de aprecio as distintas formacións políticas e que agora desapareceron. Gustaríanos saber se as vai a repoñer. Moitas grazas. Grazas, señor Pauliño, a ver se lle contesto brevemente. Bueno, miro que se van facendo cousas do Concello. Mal, ben, a un lle gusta, a outros non, pero bueno, por lo menos se van facendo cousas desde a humildade, desde a honradez, que xa é moito. Mire, sobre o camiño dos amados, a verdade non lle podo decir, porque non sei contestarlle agora. Preguntarei ao concelleira ou concelleiro a ver como está eso. Vilaza Vendas. Isto sabe vostede que é unha estrada de titularidade da Xunta, hai unha moción, instamos a Xunta, a estradas e demais para que mirar as aguas pluviales que discurren por unhas dos márxenes da estrada. Estuvo ali o vixiante da Consellería, estuve en eu, se explicou o tema, bueno, non o miran como un problema, pero quedaron en seguir traballando en eso. Bueno, depende aí da Consellería, non nos van a facer caso a todo, o máis xa non lle podo decir, podremos volver a intentalo, insistir, volver a chamalos. Ben, o POS, se non me equivoco, o plan da Diputación rematou o 3 de abril. Confírmame a concelleira co 3 de abril. Os proxectos da obra faraónica esta que vostede ironiza con ela dos olivos e tal, voulle a decir, mire, para ben ou para mal, é unha cousa miña. Sempre tuve da cabeza, desde que era pequeno, como se suele decir, de que as rotondas de Gondomar, pois, quería que non foran de formigón, de cor verde, e sempre yo decía a todos os gobernantes que había que darlle un cambio. Cando o pueblo me deu a oportunidade de facelo, non o dubidei. E o ano pasado, pois xa do POS da Diputación, se meteu eses proxectos e se meteron as 4 rotondas que hai. Unha non entrou porque a Estradas, a Xunta non nos deu permiso para
para facela, que é a do cuartel da Guardia Civil, por as dimensións, inda que agora volvemos a pedirlle outra vez permiso, estuveron xustamente onte mirando aí e nos van a autorizar a facer unha actuación concreta, baixa, non para pôr unha árbore, pero sí, por tanto, vamos a tamén a de alguna maneira a humanizar e a por esa rotonda, igual que a de carretera de Chaín e as outras dúas. Para ben ou para mal, eso é un tema meu, asumo. Sempre o tuve en claro. E creo, ademais, que os 23.000 euros que se gastaron aí, ou que sea, que os gasta a Diputación, creo que están ben invertidos. Por lo tanto, desde logo, eu poderá gustarlle máis a xente, menos, máis, eu non os levei, están aí. E o proxecto é unha cousa deste alcalde. Eu asumo para ben e para mal. Ademais, sinceramente, cando paso por aí quedo contento. O rexistro municipal do Concello, o mismo lle digo. Outra cousa que eu non entendía porque o rexistro municipal parecía a nave de vías e obras. E unha das cousas que sempre me rondaba pola cabeza era decentar a imaxen do Concello, da Administración, evitar perigos de prevención de riesgos, cableado, etc. E se fixo esa obra. E máis tamén, si me permite, hasta o diseño da mesma tamén é cousa miña. Por si non gusta, tamén a idea tiña clara, blanca, mostrador así, para ganar espacio, trasladei a quen eu tiña que trasladar, contratamos a obra, aí está o expediente, as facturas, pode pedilas, miras, por suposto, e se hai algunha ilegalidade e algo fixen mal, pois, oye, asumireo. Esta tamén cousa quedou chulísimo, igual que a porta do Concello, igual que todo eso que había aí. Bueno, eu creo que se deu un cambio, non estou contento co que se fixo. A Plaza do Concello, tamén lle digo o mismo, volve a ser outro problema tamén do alcalde. Tamén eu foi o que dixen, tirar a pérgola esa que non pinta nada, porlle uns alcorques ás palmeras, arreglar a palmera, botarlle terra, vamos a por puxemos bancos, papeleras, vamos a por flor de temporada, un alumbrado, e se vai a facer unha estatua do árbol ese que quedou aí. Árbol que non tirei eu, que hubo que tiralo por forza maior, pero tamén é unha cousa miña. Non se fixo ningún proxecto de obra, se fixeron arranxos de obra menor que non son consistentes e necesario para facer un proxecto. Parada de taxis, esa parada horrible, será horrible, teño que decirlle tamén, é cousa miña tamén. Tamén é cousa miña. É máis, diseñé eu. Fíjase. Ahora o cree. É así. Se lle deu ese logo, se lle deu esa imaxen, desde logo gustará ou non gustará, aí está, se quitou a vella, queda unha nova, e se van a sustituir marquesinas, pois a poder ser en ese sentido, con un cambio. É que claro, son destas cousas que ten a acción de goberno. Cando te elixen para gobernar, gobernas, e cando gobernas te podes equivocar. Pero eu prefiro que me acusen de facelo mal a non facer nada. Entonces, que quere que lle diga? Isto é cousa miña. Tampouco, cando digo cousa miña, non é que non fale con nadie, mira que lle dou voltas á marquesina. E para arriba e para baixo. Torre, saneamiento, entrou do POS, do proxecto da subvención da Diputación. Non só o saneamento da torre, sino dous máis, para melloralos e acondicionalos. Importe da obra de Cernada. De Cernada, pois creo, falo de memoria, creo que ronda 80.000 euros, 67, di a concelleira. E aí está, ten o expediente para mirar, e a obra aí está, Xián, Cernada, os camiños, iso quedou espléndido, chulísimo, dá gusto pasar por aí. Hasta se recuperou unha zona dunha fonte con adoquín e todo o demais. Proxectos consensuados por centros educativos, teña por seguro que os centros educativos vamos a telos en conta. Dentro do proxecto do POS non entres a partida que vostede di de tantos, pero hai outras actuacións dentro e para os colexios, o cual non vai haber problema. A min xúzgueme se ao final hai problema, non hai problema, pero faltaría máis. Do buzón o buzón este para os partidos políticos, sí, hai que volver a polos. E ademais non vamos a por os plásticos eses que había de buzón non, hai que buscar algo mellor e que vaya acorde ca entrada do Concello e ca estética do mismo, pero vai a estar
Eu sí, son así, eu fíxome moito en esas cousas. É un defecto que teño, me gusta moito pararme. Eu creo que o Concello notouselle un cambio, o que non o queira mirar, oye, a miña casa sí igual, pero o Concello cambiou, que é do que se trata e para iso estou. Máis preguntas? Unha. Dígame. Creo, O paso de peóns en Vincios, sí. Nos, mire, nada. ya, E máis, remítense o informe da densidade do tráfico, que pasa de 5.000, e non deixan por pasos de peóns. E máis, estou pelexando con eles para pôr un paso de peóns ao lado do cuartel da Guardia Civil, pasando o cuartel da Guardia Civil, onde está aquela fonte ali. E tamén dicen que non. Sin embargo, máis abaixo, hai un paso de peón e a mesma densidade de tráfico. Bueno, o semáforo con respecto aos semáforos, nos estamos agora, estamos preparando, está o secretario con eso e tal, para facer un contrato de mantenimiento de toda a red semafórica do Concello con unha empresa que nos sale bastante máis barato chamalos, que nos repollan as bombillas, pintado, mantenimiento, porque só había anteriormente, agora creo que leva un par de anos ou algo máis que non, cada actuación puntual, se os chamamos, nos sale bastante máis caro e estamos con ese prego para que unha empresa, que todo dependendo do valor do contrato, pois habrá que facelo dunha maneira ou de outra, e vamos a repolos. E o de Vincios, que sempre está en ámbar, vai o electricista sempre ali a regulalo e ao pouco tempo volve a estar en ámbar. Entonces, xustamente onte, se lle deu unha orden de que o apagara, hasta porque ponse en ámbar intermitente e ao pouco rato volve a quedar fijo, e é preferible que este apagado ese semáforo se manteña solo un. E xustamente onte, a petición, ademais, de un veciño que nos volveu a avisar, pois eu din orden de que o apagaran, porque estábamos sempre, vamos a facer unha reposición de todos os semáforos, a red semafórica, e que leven eles o mantenimiento, porque senón, bueno, o mesmo estamos facendo cos parques de xardíns e cousas así. Máis preguntas, señor Villar? Sí, bueno, eu teño un rogo para o concelleiro responsable de Asenda 21. Perdón, Ao concelleiro responsable de Asenda 21. Deduzo que medio ambiente, non? Señor Araujo. Non, participación do señor. Participación. Aclaradevos, eu... Torre Araújo tamén. Bueno, para os dous. Un chamamento a exercer esa ideoloxía e convocar a Asenda 21 canto antes, nada máis. Sí, un rogo. Señora Varela. Grazas, boa noite. De verdade que en quer arquitectos poden non ter alcaldes como vostedes, señor Ferreira. Nos está a quitar o traballo aquí a todos. Eu non teño culpa, o vera feito dereito. Vostede é como un Leonardo da Vinci moderno, toca a todos os palos. Hombre. Bueno, paso as preguntas. Teño dúas preguntas. A primeira é relativa á subvención do Fondo de Compensación Ambiental. No mes de novembro, este grupo municipal presentou unha moción que foi aprobada por unanimidade para que se solicitara esta moción que dota dunha subvención dun 80% de proxectos hasta 40.000 euros, que solicitara esta subvención para rexenerar o tramo que se considere máis axeitado do río Miñor, concretamente para plantar árbores autóctonas que permitan retirar plantas invasoras. Bueno, o prazo desta subvención acabou o 20 de febreiro e non só non se pediu o que se aprobou neste pleno por unanimidade, senón que nin sequera se pediu esta subvención. A Consellería de Medio Ambiente, que xa de por sí ten un orzamento pois mínimo, de feito, bueno, 85% do orzamento de medio ambiente vai para a empresa de parques e xardíns. Eu creo que debería ser unha prioridade deste goberno intentar conseguir financiación para actuacións medioambientais, pero os feitos din que non. Bueno, gustaríame saber por que non se pediu esta subvención. A outra pregunta vai, bueno, sobre
o convenio que se firmou coa Xunta para promover o alugueiro de vivendas baleiras. Este convenio se firmou xa fai 9 meses. Neste convenio di que os concellos adheridos ao convenio deberán elaborar unha proposta de procedimento para a incorporación ao citado programa das vivendas baleiras que existindo no seu ámbito municipal sexan da súa titularidade, pero, ademais, que non é o caso de Gondomar, tamén deberían facer unha proposta de procedimento de selección de arrendatarios e de adxudicación de vivendas no que se respeten os requisitos do convenio. Gustaríanos saber se fixo algo neste sentido, porque xa pasaron iso case un ano, se foi unha operación de propaganda do Goberno e máis a Xunta de Galicia, ou se foi para ter unha excusa para poder decir algo ante a moción que presentou CABE xa fai un ano, que foi proposta pola plataforma Afectados pola Hipoteca, para facer un rexistro de vivendas baleiras de Gondomar. Nada máis. Grazas. Grazas, señora Varela. A estas dúas preguntas contesta o concelleiro, teniente alcalde de Medio Ambiente, que sabe, está levando estes temas. Sí, gracias, alcalde. Vamos a ver. Na primeira pregunta, que é o tema da subvención, efectivamente non se pediu, pero como vostede sabe, ese tipo de subvencións que a Xunta de Galicia saca, normalmente, ou case sempre, teñen truco, non? E o truco é que, a maiores da parte proporcional que nos toca poñer a nós, hai unha cousa bastante peor, que é a falta de tempo que che dan para facer proxectos serios. Por que digo proxectos serios? Porque os proxectos serios requiren de informes sectoriais que levan o seu tempo. O proxecto fíxose, pediron os informes sectoriais, era unha rexeneración, efectivamente, do tramo máis urbano do río Zamáns, e non chegaron a tempo os informes sectoriais. É certo que, ben, agora temos xa, vamos pouco a pouco fornecéndonos de proxectos para ter preparados para estas cousas, non? Por que digo isto? Porque, ao final, con ese tipo de subvencións e de outras semellantes, esta é unha queixa común en todos os concellos do país, non solamente de Gondomar. Ao final, o que están facendo é agrandando a fenda entre os concellos que teñen medios e recursos e os que non os teñen. Entón, quen ten medios e recursos, como moi ben vostede decía, a área estrictamente de medio ambiente ten un orzamento de 2.500 euros neste momento. Con eso pouco se pode facer. Entón, o tema deste calé, pois que aqueles concellos que teñen medios e cartos para facer proxectos, pois, evidentemente, pois preséntanos todos en tempo e forma. Non chegaron a tempo os informes sectoriais, porque eran 3 en concreto, un de Estradas de Galicia, outro de Patrimonio e outro de Aguas de Galicia. Entón, bueno, eu espero que cheguen e tan pronto cheguen teremos eso aí previsto para colocar. Despois, no tema do alugueiro de vivendas baleiras, decirlle que si se avanzou, está feito e aprobado ese regulamento para alugar. Eso acordouse nunha xunta paritaria que está establecida en Santiago entre o Instituto Galego de Vivenda Solo e os concellos. Os representantes de Gondomar somos a concelleira de Benestar Social e máis eu. Houve unha reunión precisamente hai un mes, aproximadamente, en Santiago, onde se aprobamos ese tipo de regulamento. Mandouse estes días, por certo, a acta asinada, porque eles envían a acta, nos temos que asinala e reenviarlla. Eu creo que prácticamente, bueno, a todo isto, eles propuxeron un modelo de normas, de normativa para proceder aos alugueiros. Nesa reunión paritaria modificáronse cousas que non estábamos de acordo os concellos ali presentes, recolleuse eso, enviouse ao concello e neste momento pois está prácticamente a punto de xa empezar a xestionar ese tipo de vivendas. Paralelamente a iso, direille que efectivamente pois foise contactando con persoas particulares que estean dispostas a entrar nese plan de vivendas de alugueiro desas vivendas baleiras. Bueno, están aí, aínda hai que darlle un pequeno empurrón,
a ver se agora con esa parte importante que faltaba, que é que vai regular o contrato, por decirlo unha maneira, porque non vían garantías suficientes, pois a ver se animan e entran no programa, porque claro, o programa pode ser moi bonito, moi interesante, eu creo que o é, pero hai unha última parte fundamental, e é que os propietarios particulares teñen que poñer a disposición e querer entrar nese banco de vivenda, senón non facemos nada. Entón, ese realmente é o traballo complicado e o que a min me preocupa e é no que estamos traballando. Podo adiantar que hai 3, 4 propietarios que, bueno, que medio están de acordo a ver se conseguimos que entre, non? Non sei se contestei a súa pregunta, pero que tiña que decirlle. Gracias. Sí, con respecto á subvención, nos presentamos esa moción 4 meses antes de que rematara o prazo e todos os anos sae na mesma data. Por tanto, que, bueno, da falta de tempo... A ver, é certo que se dá moi pouco tempo, non pretendo justificar a Xunta de Galicia, moito menos, se dá moi pouco tempo para presentar os proxectos, pero todos os anos na mesma data. E a parte que ten que poñer o Concello é un máximo de 8.000 euros. Estábamos falando aquí fai nada de que nos gastamos máis de 20.000 euros en rotondas e non hai 8.000 euros, bueno, nada máis. Iso creo que está claro o tema. Moitas grazas. Bueno, rematamos entonces a parte de rogos e preguntas. Respecto a unha solicitude que se presentou por rexistro 30 de marzo do 2017, presentada polo Centro Cultural e Veciñal de Peitieiros, e outra máis, bueno, está por aí, bueno, da mesma persoa en representación da Coordinadora de Entidades Veciñais de Gondomar para intervir en este plenario, consultado co secretario municipal de este mismo plenario tamén, quero darlle a palabra para que diga o proceder en este senso respecto a esta petición que está formulada por escrito, sin persuizo que despois por parte de este presidente se adopte outro acordo, outra medida. Doi a palabra ao secretario municipal. Buenas noches. En relación con la solicitud formulada, de acuerdo con el artículo 253, creo que es de la Ley de Administración Local de Galicia y el 228 del Reglamento de Organización y Funcionamiento de las Entidades Locales, la participación de asociaciones vecinales previa petición al alcalde se tiene que realizar con algún punto que esté incluido en el orden del día. En este caso, el reglamento de participación ciudadana no está en el orden del día, con lo cual, pues, no sería obligatorio darle la palabra al representante de la asociación vecinal. Gracias. Bueno, eso é o que di a norma sobre esta cuestión, pero bueno, non se trata de quitarlle a palabra a nadie, tampouco que sirva de precedente para que despois isto al final pues veñan a facer peticións sin que encaixe dentro da legalidade, tampouco queremos eso, ¿no? Pero en esta cuestión eu non temos ningún inconveniente en rematou o pleno, darlle a palabra á representante da coordinadora para que de alguna maneira teña voz e representación da mesma perante todos nós, inda que eu vou a facelo, inda que adianto, porque é un tema que tamén, inda que só sea por responsabilidade política, teño que decilo, o regulamento de participación ciudadana, o regulamento que está aprobado inicialmente, que se fixeron o mesmo 108 alegacións que foron presentadas ante o alcalde, que de alguna maneira están supervisadas por o concelleiro responsable, aceptadas gran parte delas en, non sei, a metade máis ou menos. Entonces, pues, eu, antes de traer eso a pleno, me gustaría miralas con detenimiento, mirar en que consisten esas alegacións. Finalmente, ao final, as alegacións son presentadas perante o alcalde e é quen ten que asumir a responsabilidade final da aceptación ou non das mesmas, e como fixemos ca ordenanza de convivencia, que a propia palabra xo di, de medio ambiente, o regulamento de participación cidadá vai cambiar o modelo de gobernanza do noso Concello. Por lo tanto, debemos acadar a máxima participación, pero tamén o máximo consenso entre todas as forzas políticas que aquí estamos representadas
e os representantes dos veciños. Que se fixo en outros casos? Pois se fixo de xuntar a quen presentou as alegacións e empezar a traballar das mesmas para que ao final queden excluídas tantas menos mellor, e esa é a línea de actuación que a mí me gustaría seguir. Teño o expediente agora mesmo canto todas as alegacións xa, o pase do expediente, empezaremos a traballar en ese expediente, miraremos que alegacións habrá que aceptar e que alegacións non habrá que aceptar. Hai incluso alegacións de distintos partidos políticos que non son nada coincidentes, un di unha cousa e outro di outra. Eu teño que, de alguna maneira, ter a suficientemente xustificación para decir por que se acepta unha alegación e non se acepta outra e viceversa, non? Eso hai que maceralo e hai que incluso sentarse a falar, porque, repito, estamos falando de un proxecto, de un regulamento de convivencia que ten moita relevancia dentro do noso Concello e debe contar ca maior participación, pero tamén con maior consenso. Entón, vaya por diante o meu compromiso de empezar a traballar arreo en eso, como estamos traballando en outros proxectos que a min tamén me hubiera gustado xa traer aquí hai meses, por exemplo, o pliego de condicións do lixo, etc. Pero volvemos a ter o mesmo problema, un problema de discordia ou un problema de interpretación xurídica moitas veces que non nos dá a posibilidade de traelo con consenso, non? Entonces, traballamos en eso. E en ese sentido, eso. Pide a palabra, damos por rematado entonces o plenario, pide a palabra, iso non quere decir que nós non sigamos aquí e que non escoitemos atentamente a representante que vai a falar en nome da coordinadora das entidades veciñais do noso Concello, unha desas coordinadoras e das asociacións que hai do noso Concello, para que poidamos escoitar o seu posicionamento, que nos diga de viva voz cal é o plantexamento desta coordinadora. Creo que a representante, se non erro, Manuela Pumar, entón non sei se está da sala, está atrás. Eu, Manola, sin problema ningún, acércate, de que maneira que te escoiten todos, que te escoitemos nós e que te escoiteu principalmente que é a quen te dirixirás, claro. Sí. Toma. Colle ese. Porque non tiñamos previsto falar neste pleno, porque o que pedimos e o que está escrito na solicitude é poder participar no pleno no que se debata o regulamento de participación veciñal. De todos os xeitos a que me ofrecedes esta posibilidade anticipada, pois simplemente quería primeiro aclarar eso, que se fai a través do Centro Cultural de Peitieiros, porque a coordinadora non ten certificado electrónico e sempre hai que facelo pola vía electrónica ou ser unha asociación. Segundo, que hoxe non pensábamos facer isto. En todo caso, sí que queremos adiantar que queremos facerlo cando se debata o regulamento, sobre o propio regulamento, sobre as alegacións presentadas e como queda a proposta definitiva. E, en todo caso, ler simplemente algo que xa hoxe aquí repartimos, que decimos que vimos reclamando a participación da veciñanza na vida municipal desde a propia coordinadora e de outras entidades anteriormente, a incluso a asistencia desta, en consonancia cos principios democráticos cunha vocación constructiva e de convivencia. En coherencia con este principio, se ha manifestado en diversas ocasións, temos debatido e contribuído ao desenvolvemento do regulamento de participación cidadá elaborado polo Goberno municipal e posto a disposición pública para ser emendado. A iso presentamos 57 emendas, das que foron aceptadas 49. Creemos que con esa introducción mellorou moito o que é a proposta do texto definitivo, que se traría como definitivo, pero en todo caso sigue sin ser o noso regulamento, quer decir que é profundamente, seguramente mellorable, en algunhas cousas temos algunha discrepancia, pero eso non significa que non consideremos necesaria e urxente a presentación en pleno
pleno e a aprobación deste regulamento para que comece a ser efectiva a participación veciñal cidadá e que non quede nun plantexamento meramente teórico. Non comprendemos os motivos polo aprazamento. A ver, as alegacións se presentaron antes do 26 de novembro, é dicir, xa fai 4 meses, vai para dentro de pouco fará 5. Bueno, entón, entendemos que hubo tempo suficiente. Eu non sei cal é o procedimento. Normalmente esas cousas se fan con unha comisión que se forma a tal fin para estudar pois, a proposta que fan e logo as propostas que facemos as distintas entidades ou quien queira facer alegacións e en función deso, con esa mesa ou con esa comisión, pois todos teñan algo que decir e poida chegarse a un documento xa para aprobación. Creo que o tempo xa pasou o tempo suficiente, entendemos que non hai necesidade de máis demora. En todo caso, nos xa anunciamos que vamos a solicitar unha entrevista xa co Goberno para ver cal é o problema polo que este regulamento non se leva adiante e, en todo caso, nos parece fundamental que o teñamos. É unha ferramenta democrática para que os veciños e veciñas teñamos algo que decir e que, de algún xeito, contribuamos á xestión do Concello e que pois, alcalde, queremos facer un comentario. O mellor é poñer a varias persoas a pensar para chegar logo a facer actuacións e non facelo de xeito así, digamos que particular, que por iso creemos como algunhas cosas das que hoxe se falaron aquí. Entonces creemos que é fundamental este regulamento, que os veciños e as veciñas podamos decir que é o que queremos. De feito, a coordinadora xa presentou tamén unha proposta de investimentos ou de obras que creíamos que de necesidades que había nas parroquias que se podían levar adiante. Non se decía que eso tuvera que ser así necesariamente, que tuveran que facer o goberno que nos decimos, pero sí que podíamos ser escoitados. Co cal, como esa reunión non se produzo todavía, vamos a solicitala e damos grazas á corporación por darnos a posibilidade de decir estas palabras e esperamos poder participar si plenamente no pleno no que se debata realmente ese regulamento. Grazas, Manolo. Vale. Pois nada, damos por rematado entonces a sesión, queda eso recollido. Boas noites.